días a todos e todas, benvidos e benvidas a este podcast que estamos a facer hoxe dende o Centro Recreativo Cultural de Corcubión. Hoxe, Radio Nerea sae da radio e agradecemos a colaboración do Centro Recreativo Cultural, así como o Concello de Corcubión que fan posible que poidamos facer hoxe aquí este programa. Un podcast no que imos falar sobre turismo sostible e riqueza na comarca. Un saúdo de Toño Casais. Veña, comezamos. Antes de nada, estaría ben facernos unha pequena composición de lugar. Nos últimos tempos estamos a escoitar con certa frecuencia termos como sostible ou desestacionalización relacionadas co mundo do turismo. Pero, que é turismo sostible? Segundo a Organización Mundial de Turismo, é o turismo que ten plenamente en conta as repercusións actuais e futuras, económicas, sociais e medioambientais para satisfacer as necesidades dos visitantes da industria, do entorno e das comunidades anfitroas. No ano 1978, a OMT establece un comité ambiental para o desenrolo de diferentes directrices que implicarían un turismo respetuoso co medio ambiente. Isto non implicaría un turismo sostible de todos, a que entran en xogo outros moitos factores como o respecto pola poboación local ou o respecto polo patrimonio cultural. Mais tarde, no ano 94, os organismos internacionais asinan a Carta das Cidades Europeas cara á Sostenibilidade, un texto que serve para poñer en marcha os procesos da Xenda 21, con tres principios: sostibilidade medioambiental, xusticia social e sostibilidade económica. Finalmente, o 25 de setembro de 2015, 193 países comprometéronse cos 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sostible de Nacións Unidas e o seu cumprimento para o ano 2030. Podería definirse a sostibilidade como a capacidade de disfrutar de todos os recursos ao noso alcance, penses en culturais, recursos naturais, equilibrio económico ou benestar social, sen comprometelos a xeracións futuras que tamén terán dereito a disfrutar deles. Entendemos, polo tanto, que a sostibilidade ten que ser un factor esencial a ter en conta, tanto por parte das administracións como das empresas turísticas. Son conscientes os nosos gobernantes da importancia do turismo sostible? Están implementando medidas que nos leven a este destino? Escoitamos a Rosario Sánchez, que é secretaria de Estado de Turismo no terceiro Ágora de Turismo Sostible organizado por Hosteltour. Esta tendencia creciente del turismo y este éxito en la rentabilidad del turismo en nuestro país y este liderazgo hace que en determinados lugares la presión, ¿no?, de los turistas sea más intensa. En esos lugares donde la presión es más intensa son más visibles las externalidades y se estaba trabajando en esas externalidades. En la desconcentración se estaba trabajando, en la descentralización se estaba trabajando, en la diversificación del sector se estaba trabajando, en la digitalización del sector. Esto lo demuestra. Luego, si te apetece, profundizamos en el plan de recuperación y resiliencia. Se estaba trabajando en la estrategia 2030 y ahora ocurre un momento en el que, con todo acelerado, hay el ciudadano y el residente, ¿no?, de los territorios, o el residente, los que nos hacen los destinos, que levantan la mano y que nos dicen: yo quiero participar, ¿no?, de esta gobernanza, yo quiero que se tenga en cuenta mi opinión en esta gobernanza. Entonces, ¿cambia la orientación? No cambia la orientación. Probablemente cambie donde expliquemos mejor, ¿no? Yo sé que a vosotros os gusta mucho que comuniquemos bien, donde expliquemos mejor qué es lo que estamos haciendo para tener en cuenta, ¿no?, al residente, tanto desde el sector privado como desde el sector público, en la elaboración de las políticas públicas, ¿no? Y, de hecho, a nosotros tenemos una especial responsabilidad, porque nuestra política turística no puede ser una política turística solo de rentabilidad económica, ¿no? Tiene que ser una política turística de rentabilidad social. No tenemos que maximizar una ecuación de rentabilidad, de maximizar el beneficio, sino de maximizar el bienestar social. Somos líderes en éxito de rentabilidad, en éxito de atracción y queremos ser líderes, además, en sostenibilidad. Queremos usar mejor nuestros recursos, queremos mejorar la gobernanza del turismo en nuestro país. Queremos que sea un turismo que produzca regeneración en los territorios, que preserve sus costumbres, que redistribuya la riqueza, y aquí nos comprometemos, ¿no? Nos comprometemos a trabajar conjuntamente y a trabajar en esta base de valores. Además, en el Plan de Recuperación y Resiliencia, ¿no?, son las líneas en las que se está trabajando. Ahora empezaremos a ver la capilaridad del Plan de Recuperación y Resiliencia. Vamos a aprovechar también para comunicar cómo esos fondos
que iban destinados al turismo también mejoran la vida de los residentes en los territorios, con prácticamente 2.000 millones en planes de sostenibilidad turística que antes he mencionado, que mejoran el entorno de cada uno de nuestros destinos, y estamos acabando de perfilar la Estrategia 2030, que tiene que ser el lanzamiento de la estrategia, también de la estrategia de marketing que tenemos como país, que yo creo que es un poco por donde, porque ayer también hablamos con Estur, por donde tú me orientabas la pregunta, ¿no? En la estrategia de marketing de Tour España del 2024, por eso decía que ya veníamos trabajando, no solo el Gobierno de España, sino las comunidades autónomas, también los municipios y también las empresas en la sostenibilidad. Ya se buscaba, ¿no?, dejar de trabajar en volumen, ya no trabajamos en volumen, mejorar la rentabilidad de quien viene y, sobre todo, posicionar nuestro país o nuestro producto con un atributo y con un valor que no es solo el que quiere el cliente, sino que es también, o la que quiere el turista, sino también que es lo que queremos ser. Es decir, ¿no?, queremos ser líderes en sostenibilidad, queremos cuidar de nuestro país. Como ben dicíamos antes, non só é necesario un compromiso por parte das administracións, tamén é preciso que as empresas do sector se conciencien e centren os seus esforzos en conseguir esa sostenibilidade. Se botamos unha ollada ás últimas campañas do clúster do turismo de Galicia, parece que, alo menos na teoría, os profesionais sí están comprometidos. E lembremos que o clúster representa o 95% do sector turístico de Galicia, entre asociacións provinciais, consorcios e federacións. Escoitamos a promo que eles sacaron hai uns días, o clúster de turismo. Galicia Destino Sostible é unha iniciativa do Clúster de Turismo de Galicia, co financiamento da Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, que busca integrar a oferta turística sostible do noso territorio e actuar como garantía de calidade e confianza. Somos un club de produto creado para dar resposta á demanda dun turismo responsable e sostible, dende o punto de vista ambiental, social e económico. Reunimos empresas comprometidas cos valores da sostibilidade, desde aloxamentos e restaurantes ata proveedores de experiencias e axencias de viaxes, aliñadas cos obxectivos de desenvolvemento sostible da Axenda 2030. Ofrecemos experiencias auténticas e responsables, das que deixan pegada na alma, pero non na terra. Traballamos nun turismo que coida o territorio e as persoas, impulsa a economía local e aposta pola inclusión e o bo goberno. Un club de produto en constante mellora, aberto a novas empresas e preparado para conectar co mercado turístico nacional e internacional. Galicia Destino Sostible. Contigo facémolo posible. Ben, acabamos de escoitar unha promo do clúster e tamén incidía nestes termos Xesús Picallo, vicepresidente deste clúster na última edición de Fitur, este pasado mes de xaneiro. En Galicia ofrecemos un turismo diferenciador, non? A gran variedade que temos incluso dentro do clúster con Galicia Destino Sostible, que avala todo este tipo de inversión. O turismo mariñeiro, o turismo cultural, non? A riqueza que temos tanto no megalitismo como en todo o que significa ese portfolio de destino que temos en Galicia, sin duda contribuye a que incluso desde Galicia Destino Sostible esteamos accedendo a públicos que xa buscan ese tipo de espacios, espacio natural, con oferta hotelera moi variada, con un turismo rural de calidad, con hotelitos en faros, con hotelitos literarios, digamos a micropyme galega, que de alguma maneira pon en valor o tecido turístico empresarial que temos no noso territorio. Pero o turismo non só afecta a aquelas persoas que se dedican a isto profesionalmente. Hai que prestar especial atención a aquelas zonas que reciben unha gran cantidade de turistas, sobre todo na época estival, chegando, por exemplo, a triplicar a súa poboación nestas datas. Por poñer un exemplo, o pasado 18 de maio unhas 23.000 persoas manifestábanse en Canarias para poñer límite ao turismo nas illas. Escoitamos. El impacto del turismo de masas ha vuelto a sacar a los ciudadanos a las calles para gritar que Canarias tiene un límite. Manifestaciones secundadas en todas las islas, con réplicas en Granada, Valencia, Barcelona, Madrid, Bilbao, Pamplona, Santiago de Compostela y hasta en Berlín.
En un día de playa han sido los paseos marítimos y las calles de las principales poblaciones canarias las que han presentado un lleno total, con pancartas aludiendo a los problemas derivados de la falta de un turismo más sostenible, como los problemas de acceso a la vivienda, de vertidos que amenazan la biodiversidad, de explotación laboral en el sector, de macroproyectos urbanísticos en lugares sensibles. Miles de personas han secundado estas marchas. Una de las más numerosas ha sido la de Santa Cruz de Tenerife, donde han participado unas 9.000 personas, según la policía, cerca de 6.000 en Las Palmas y de 2.000 en Fuerteventura, isla que tiene más del 40% de las casas como viviendas vacacionales y donde cada año se llenan miles de piscinas y se riegan campos de golf, a pesar de la emergencia hídrica que padecen desde hace años. Otras pancartas y proclamas que no han faltado en estas manifestaciones han sido las referentes a proyectos urbanísticos ilegales, para los que han pedido su demolición, y la oposición a otros macroproyectos que ponen en riesgo espacios naturales. Canarias tiene un límite y aseguran que este se ha rebasado, algo que en muchos manifiestos ya han avanzado que no van a permitir. Esta mesma semana, o 28, para ser máis concretos, o Concello da Coruña aprobaba a ordenanza fiscal a través da que se implantara unha taxa turística. Someterase a pleno, pero o Concello ten intención de que empece a funcionar no mes de setembro. Santiago xa iniciou os trámites hai 2 semanas. Aos poucos, parece que se van sumando máis concellos, Bueu, Caldas e mesmo a veciña Carnota, na que son partidarios da implantación, pero temen que a falla de persoal municipal impida asumir esta labor. Ben, con todos estes datos, o debate está servido. Ten potencial a Costa da Morte para ser un destino turístico referencial? Que turismo se está a dar na nosa bisbarra? Están, hoxe, as profesionais e autoridades locais traballando para que este turismo sexa sostible? De non ser así, que se debería facer? Para poder respostar a estas preguntas, ou, cando menos, poder reflexionar sobre o potencial turístico da nosa bisbarra e a súa sustentabilidade, contamos aquí nesta mesa de debate no Centro Recreativo Cultural de Corcubión con Lucrecia López, directora do Centro de Estudos Turísticos da Universidade de Santiago. Lucrecia, moi boas. Hola, bo día. Temos tamén con nós a Xoán Creus, arquitecto ceense, profesor titular do Departamento de Proxectos Arquitectónicos, Urbanismo e Composición da Escola Técnica Superior da Coruña. Hola, Xoán, que tal? Moi boas. E tamén está Iria Camaño, profesora de Socioloxía e Comunicación, que pertence ao Grupo de Investigación de Estudos Territoriais e desenvolve liñas de investigación sobre turismo cultural, comercialización e planificación turística. Hola, Iria. Hola, bo día. E tamén nos acompaña nesta mesa o Baldo Cerqueiro, director do xornal digital Que pasa na Costa. Que tal, o Baldo? Hola, Toño. Bueno, pois, feitas as presentacións, arrancamos o coloquio. Un coloquio que imos estruturar en 2 partes, a primeira con intervencións dos nosos contertulios e unha segunda parte na que abriremos o micrófono para que a audiencia aquí presente pois poida preguntar ou mesmo debatir se así o desexa. Ben, pois como isto como se fora un ring de boxeo, pero non, vamos ás boas e empeza o combate. Por exemplo, Lucrecia, que foi a primeira que presentamos, ten potencial turístico a bisbarra e estáse a facer ben o traballo aquí na Costa da Morte? Bueno, pues, desde o meu punto de vista, desde logo que ten potencialidades porque ten moitos recursos. Cando falamos de recursos naturais, evidentemente, desde o meu punto de vista, o mar, o océano, é un valor añadido a un entorno geográfico, a un entorno natural, ten potencialidades culturais, materiais e inmateriais, e creo que nos últimos anos tamén todas as políticas que, polo menos a nivel autonómico, estánse un pouco a levar a cabo, teñen o interés de activar, na medida do sostible, que aquí despois teremos ocasión de comentar máis alguna cosiña, de reactivar o turismo. Creo que evidentemente falar de Costa da Morte xa de entrada un pouco evoca, si se me permite un pouco así de ser un pouco así quizás no aburrida, pero gustaríame un pouco lembrar todas estas lendas, esas historias. É unha realidade son italiana, entón asocio moito cando cheguei aquí, cando se falaba de Costa da Morte, pois este encanto, este nome que xa é a identidade do seu destino ou da bisbarra, que hoxe en día é un dos elementos que, entre comillas, vende. Cando falamos de vende, cando falamos de marketing, non debemos de pensar en algo negativo, senón se nos queremos posicionarnos no mercado nacional e internacional,
pero a paréntesis, pero entre comillas internacional, con todas as políticas que na realidade estánse a levar a cabo, eu creo que a Costa da Morte ten moita potencialidades precisamente para recuperar todo este pasado, estas lendas, esos elementos que hoxe en día atraen, ¿no? Porque o que buscan os turistas na realidade é a experiencia, o pasado, a historia. Entón, esa realidade sí son un factor capaces de reactivar, ¿no? É como un tren de unión, un elemento que permite conectar todo. Eu creo que está se a facer ben, dende o meu punto de vista xa un pouco adianto quizáis o debate, mas non debemos de ter medo a implementar a taxa turística tamén nos concellos, porque é unha forma de apostar por la sustentabilidade social, económica e sobre todo ambiental. Porque cando falamos de o que a campaña do clúster Galicia, destino sostible, por un lado, e Tour Galicia, refugio climático, por outro, temos que ver onde queremos quedar. Porque o refugio climático tamén implica algúns problemas desde o punto de vista medioambiental, ¿no? O sea, as implicacións que no ecosistema eses cambios climáticos están a levar a cabo. As implicacións desta subida de temperatura pode facer Galicia, por un lado, moito máis atractivas, pero que pasa despois co ecosistema, coa costa, coa realidade do mar. Entón, eu creo que tamén implementar algunhas medidas de protección, ¿no? de concello, eso é como unha forma de chamamento, porque creo que o problema, polo menos en Santiago, non sei, en Coruña, as dinámicas, ¿no? Das mesas de debates ou das discusións a hora de implementar a taxa turística, a participación cidadana sí que foi moi importante. Entón, o meu consello que no caso de que este debate podese implementar aquí, apostar pola defensa, ¿no? do vosso territorio, da vosa identidade, ¿no? Porque a identidade é todo, o territorio é todo, desde o ceo hasta a terra e evidentemente o mar, porque se o turismo gastronómico é outro factor de atracción da Costa da Morte e despois temos problemas porque non hai mexillóns, eso significa que algo temos que facer para protexernos. Entonces, este refugio climático, un pouco crítica xa con este lema, ten sus pros e sus contras. Non sei se me he pasado un pouco. No, pues está moi ben, porque xa se abre un pequeno melón que iremos por aí tamén. Iria, que nos contas? Bueno, primeiramente, parabéns por organizar esta conversa. E, bueno, penso que o meu argumento, o meu discurso é quizáis un pouco etnocéntrico, tendo en conta que son veciña da Costa da Morte, daqui, do Concello de Umbría, do Ézaro, e certamente, pois non podo dicir outra cousa que a Costa da Morte ten un altísimo potencial. Toda Galicia, é dicir, conversábamos antes, Lucrecia máis eu, toda Galicia ten unha riqueza moi diversa, é dicir, cada un dos seus destinos ten a súa particularidade e certamente Costa da Morte, ademais de paisaxe natural e, por suposto, patrimonio cultural do que Galicia é moi abundante, tanto relixioso como patrimonio industrial, como patrimonio, máis vinculado ao sector mariñeiro, ao sector pesqueiro, pero máis alá deso temos ese patrimonio inmaterial que, por sorte, o estar afastados, non? Nesta esquiniña do país, pois temos conservado moi ben. E a verdade é que ese patrimonio inmaterial é o que nos permite crear unha narrativa que o turista sorpréndese e agradece, ou, a verdade é que un dos elementos que máis satisfacción reflicte despois da súa experiencia, non? Recordo perfectamente cando eu traballaba como guía turística nos meus inicios no sector, pois cando lles contaba pois todas esas lendas e tradicións que miña avoa me contaba cando eu era nena, o carón da lareira, cando se iba a luz, porque agora tivemos un apagón importante, pero eu recordo tamén de pequena que moitas veces se iba a luz. Ainda se sigue indo a luz. Ainda sigue formando parte da historia na Costa da Morte de que se vai a luz habitualmente. Sigue pasando, pero eu recordo eses apagóns con, pois desde unha perspectiva tamén positiva, porque era o momento no que nos reuníamos na cociña e viñan os veciños ou veciñas e contaban un montón de lendas e historias pois sobre o Monte Pindo ou sobre como
tiñan certas tradicións, se celebraban certas tradicións, e iso enriquece moito a narrativa turística e ese capital simbólico que xa, empregando termos máis académicos, pois coñecemos e consideramos que é importante traballar e dar a coñecer, non? Polo tanto, estou totalmente de acordo que temos potencial, pero, efectivamente, como xa avanzou Lucrecia, hai que, reflexionar e definir ben que modelo, xa non de destino, sino de territorio queremos, porque o turismo afecta absolutamente a todo, é moi transversal, dende a paisaxe ata, ese capital simbólico e esa narrativa identitaria que queremos crear, e hai que establecer certos límites, inevitablemente, límites biofísicos e tamén de convivencia. Entón, nós, dende o Grupo de Estudos Territoriais, temos claro, sempre que realizamos calquera tipo de estudio ou incluso participamos tamén nestes plans estratégicos que certamente, pois tanto da UCC como da Universidade de Vigo como da Universidade da Coruña, levamos traballando moitos anos en colaboración co Clúster de Turismo e coa Axencia de Turismo de Galicia, aportando pois ese coñecemento da academia na parte de investigación e debatindo e dando unhas directrices sobre como ten que avanzar Galicia e neste caso, pois particularmente Costa da Morte ten que reflexionar e limitar. O sea, antes tamén falábamos fora de micros de que accións se podían levar a cabo e non temos que ter medo nin vergonza ou por limitar. É dicir, os turistas a día de hoxe considero que son xa turistas experimentados, teñen viaxado moito e están acostumbrados, estamos acostumbrados a que cando viaxas polo mundo, pois hai que facer reservas pois para visitar un faro, para visitar unha, praia ao mellor non tanto, pero sí que hai semáforos xa que limitan tamén o acceso á praia. Tamén iso é positivo de cara ao turista no sentido de que ti tampouco queres estar en lugares hipersaturados e, polo tanto, isto permite organizar mellor a túa viaxe, non saturar lugares que certamente son moi sensibles xa non só medioambientalmente, sino tamén socialmente e, polo tanto, pois é unha maneira de educar o turista e de traballar sin medo nesa limitación e, por suposto, si dentro do que é o ámbito local do Concello se considera que é preciso implementar unha taxa turística polo beneficio do territorio e do destino, pois adiante. Agora pois temos eses instrumentos legislativos que nos permiten facelo e sempre con sentidiño, pero estou tamén de acordo coa postura de Lucrecia nese sentido. Xoan, que se mencionan determinados termos que eu cando estaba estudando a ver, Xoan, quero saber como podemos tirar por aquí, unha persona que coñezo desde moitos anos, pero que sí que hai uns termos como identidade, territorio, que é algo que aparece no teu traballo continuamente. Continuamente, claro. A ver, que temos potencialidade, pero tamén temos un límite, temos unha escala, e iso, a escala que é a da identidade que temos deste territorio. Temos un territorio que é moi complexo, moi cambiante, moi variable, que ten pequenos espacios, non podemos pensar que este turismo, cando se fala de turismo de masas, por exemplo, isto non admite turismo de masas, porque os espacios teñen unha dimensión concreta. Igual 20 habitantes, 20 turistas ou 20 persoas que chegan a unha illa como a Illa Lobeira son suficientes para convertirlo nun turismo de masas a Illa Lobeira. É dicir, que hai un problema de escala que temos que controlar e que temos que limitar. Iso por unha banda. E por outra, tampouco eu son partidario de definir ao turista como unha especie aparte, non? Sí, non temos que entrar que non nin estigmatizalo, hai que tratar que son persoas que todos somos turistas de alguna maneira, que tamén que non visitamos outros territorio. Entonces, eu penso que a potencialidade que temos é a posibilidade de coa nosa cultura, coa nosa rede social, de integrar a xente que veña. E basicamente o turismo en realidade é unha maneira de habitar un territorio, non? Entón, non deberíamos exixir deberíamos exixir que o comportamento desas persoas sean as mesmas que as nosas, non? E iso é un tema que a mí tamén me preocupa.
E despois outro tema que tamén quería poñer aquí é que, bueno, precisamente esa rede que temos social, que estuvo organizada históricamente, como ben sabedes, a través das parroquias, das aldeas, non? Esa estrutura non se pode romper, é dicir, hai que adaptar, non? A eso, non? Entón, por un lado, temos unha potencialidade local de moito interés, con espazos de moito interés para a xente, que temos que preservar, sin duda, esa identidade, non? E por outro tamén temos que, o que estabades dicindo antes, non? Temos que plantexar que cousas nos veñen en riba co tema do cambio climático, que son xenéricas, que son globales, e que temos que introducir, ou teñen que introducir os que levan o tema turístico, non? É dicir, a infraestructura turística está preparada para esta nova oleada de furacáns, de ventos de 200 km por hora, de auga que vai a subir 1 metro no mar, de chuvias que sempre falábamos dos 100 litros metro cuadrado, non? Estánse falando de 1000 litros metro cuadrado, é dicir, estamos ante unha perspectiva de aquí a 50 anos, onde igual a temperatura sube 1,5 grado e as cousas son diferentes, non? Entonces, esa infraestructura, que non é unha infraestructura turística per se, é dicir, para un concreto turista, sino son as nosas casas, as nosas formas de vivir, os xeitos de vivir que van a afectar, non? Entón, aí temos esa posibilidade, por un lado, repito, de preservar a nosa identidade como espazo de convivencia e, por outro, de introducir cousas xenéricas no noso territorio, na nosa arquitectura, na nosa infraestructura turística que nos van a condicionar, non? E iso sería un pouco a miña, non? Eu falo da bioparroquia, non? A bioparroquia, non? Agora se está falando da biorexión, non? En realidad o que necesitamos aquí é unha bioparroquia, é dicir, como conseguimos que a nosa parroquia se manteña en unhas condicións sostibles, non? Sí, ese concepto que ven de vello, parroquia, que ven a parroquia como está construído do pouco, como nos vamos adaptando uns aos outros e nos vamos colocando nas nosas posicións e que se integre no noso contexto, non? Fixaros que a parroquia é un concepto de mobilidade, é un concepto sostible de mobilidade. Sabedes que as aldeas están situadas a unha distancia para que en 2 kilómetros, non? Recorridos moi a pé, non? E iso está moi ben, iso é sostible, non? Entonces, temos que fomentar eso, a mobilidade, que é un tema de turismo que tamén podemos falar e que é moi preocupante, non? Esa obsesión por chegar aos centros turísticos, aos aloxamentos turísticos co coche, non? É dicir, hai ahora mesmo normativas turísticas que están totalmente obsoletas, que pensamos nas cabañas, non? Por exemplo, non? A cabañas parece ser que hai que chegar a todas elas con coche, non? Iso é un modelo que non é sostible. É dicir, temos que admitir que o que terá que pasar será que haxa vehículo público ou alguma maneira de chegar e a partir de aí outra maneira de caminar, non? Hasta as cesas. É dicir, que a mobilidade, penso que é outro tema que tamén podemos falar, que hai que introducir, porque temos unha rede moi complexa de camiños, pero non vale todo, non? Bueno, Ubaldo, que nos contas? Xórdeme moitas preguntas, agora que temos aquí especialistas, ademais, o tema do transporte público sería un melón que se o abrimos igual non acabamos, pero reflexionando un pouco e tendo en conta que na Costa da Morte prácticamente eu creo que é sostible intrínsecamente, todos os recursos que temos e dos que estivestes falando son intrínsecamente sostibles, hai que cuidalos, pero penso no Camiño de Santiago, penso no Camiño dos Faros, penso no patrimonio arqueolóxico, no inmaterial que falabades, no gastronómico, na natureza, que o noso mellor Meirás reclamo, son todos intrínsecamente sostibles, non? E por aí creo que sí que teríamos que cuidar. Xúrdeme, falaste do refugio climático e dese amenaza por un lado, oportunidade polo outro, que parece que estamos estupendamente aquí arriba e que os turistas que xa non aguantan ali abaixo van vir subindo cada vez máis, e como poderíamos establecer ese equilibrio. Con todo, sempre que falamos desto, sempre penso nos alcaldes e nas alcaldesas desta comarca, e creo que sí que temos un problema, e temos aquí a Dro ahora tomando nota. Creo que deberían haber aquí 10 alcaldes da comarca tomando nota, entón ten participado en mil cousas e seguro que non viches ningún solo o anfitrión.
o vemos cando é Fitur todos os anos e hai 18 costas da mortes distintas, e sempre penso nun tour operador catalán ou un italiano ou non sei que, e pensar onde estará C, onde estará Carnota, que será, como ubica sin ese subtítulo, non? Eu entendo que debería ir, se queres levar o teu castelo, a túa tal, debería ir Vimianzo, Costa da Morte, Encaixe, Camariñas, Costa da Morte, todo enfocar un pouco o xeo destino dunha maneira un pouco máis común. Creo que iso é unha carencia histórica e que os representantes públicos da comarca deberían tomar en serio. Se me xurde tamén, falando da taxa turística, varias preguntas de en que investimos se agora o Concello de Carnota, o Concello de Corcubión se deciden a implantar a taxa turística, en que inviste eses gastos que xerarían, como se coordinaría eso? Xúrdeme cuestións que seguro que os propios alcaldes tampouco saben como xestionar de hoxe todo eso. E o que falabades antes tamén con Droco, o alcalde de Corcubión, ese equilibrio que me parece super preocupante do tema residencial, da vivenda, non? Como aquí xa levamos anos nos que alugar un piso en Quenxe, moita xente xa decide non alugalo durante todo o ano porque gana máis en xullo e agosto que alquilando todo o ano, non? Que pode facer un concello para que ferramentas desde a universidade lle poderíais dar a un concello para coordinar un pouco eso e que non sea un problema residencial real? Quen se anima? Podo empezar eu. Aproveito as últimas que son máis frescas, polo menos por o tema da taxa turística. Tomando como exemplo de Santiago de Compostela, que fai 2 meses hubo unha presentación de como iban xestionar. Aquí supoño que tamén no caso da Coruña a xestión vai ser dende o punto de vista do Concello, porque como a Xunta de Galicia non está de acordo con esta taxa, pois a nivel fiscal será cada Concello que vai se encargar disso. Por lo tanto, habería que saber que se non é unha decisión autonómica a nivel de Concello farán falta competencias. Eso supón tamén recursos de persoal para xestionar os ingresos desta taxa. No caso de Santiago, quizáis, por exemplo, por tema do camiño, por alguna congestión no caso de turismo urbano, unha das cuestións que estaba sobre a mesa era a sostenibilidade medioambiental. Por lo menos o casco histórico de Santiago, o centro histórico, ten problemas, por exemplo, na xestión de residuo. Supostamente os ingresos estarán dedicados a mellorar as condicións da cidade, aparte de algunhas das cuestións que poden levantarse, pero nese momento, como ainda non está ser en proceso agora, ainda non está claro, pero a idea era a xestión de residuo, mellora medioambiental e tamén de infraestructura para que haxa unha mellora da convivencia entre turistas, que non quere ser outra categoría, pero turista e persoa que vive, e despois os habitantes, claro, porque quizás no caso de Santiago, como non quero adiantar o tema de Coruña, temos tamén o problema da zona de vulnerabilidade dende o punto de vista residencial. Esa tamén é competencia do Concello, por lo menos en caso de Santiago houve varias, a nivel de Concellería de Urbanismo, sí que estiveron facendo diferentes ordenanzas para apostar por un certo número, para facer un verdadeiro control, porque moitas das vivendas non son legais. Eu creo que quizáis o primeiro paso sería averiguar cales son as vivendas legais e cales non as son. Entón, no caso de as que non son legais, pois pechar, aínda que no caso de Santiago, unha pechada, pois se siguió funcionando igual ou coa reserva en Booking. Con este control de todas esas plataformas tamén é certo que escapan un pouco as nosas potencialidades. Aínda que en Booking, en esas plataformas, tens que poner un código, pois podo asegurar que, por exemplo, tamén no meu caso, no meu edificio hai vivendas que non son legais. Quizás o primeiro paso sería eso, facer un pouco un registro, un balance e despois ver cales son as necesidades da poboación residente.
xestionar un pouco os costes. Non quero falar moito máis para non sacar espazo. Pois no caso da Coruña, como adiantabas, Lucrecia, igual que en Santiago, probablemente, aínda que están aínda reuníndose e falando sobre eses fins deses ingresos, pois a xestión de residuos é unha parte importante, pero tamén pois o que é o propio sector, o mantemento do propio sector tamén debería destinarse hacia eses fins. Non obstante, estamos a falar de dous territorios ou destinos urbanos, e en Costa da Morte pois é distinto. Entonces, nese contexto, habería que analizar as particularidades de cada un deses concellos, que os que mencionabades tamén son de costa e os do rural, porque claro, Costa da Morte ten costa, pero tamén no propio seu destino hai moitos concellos rurais, e ás veces eu boto en falta tamén esa presenza. E incluso falabades antes de Fitur, nesa venta colectiva, pois céntranse, claro, neses recursos imáns, pero tamén temos esa parte rural que é importante e tería que ter presenza, non? E en canto a problemática de vivendas de uso turístico, na Coruña, quero xa adiantar a miña postura persoal. O problema de xentrificación da Coruña e de vivenda en Coruña non é solamente polo turismo, creo que hai outros elementos, outros factores a ter en conta, e de feito no propio grupo de investigación ao que pertenzo se presentaron recentemente teses de doutoramento sobre esta cuestión, e está xa confirmado que o turismo non é o problema, ou non é todo o problema. Non obstante, na Coruña, a diferencia tamén de Santiago, temos a particularidade da escasez de plazas hoteleiras. E entonces te atopas con que, non teño agora os datos actualizados, pero estamos casi a par en canto a plazas de vivendas de uso turístico e plazas hoteleiras. Polo tanto, hai unha necesidade de ampliar esas plazas hoteleiras, porque en Coruña, particularmente, e a diferencia do turismo en Santiago, porque son dúas cidades, turismo urbano, pero que ofrecen produtos moi distintos. Santiago pois está, obviamente, máis enfocado o camiño de Santiago, como é lógico, porque a meta de todas as rutas, de case todas as rutas, e no caso da Coruña, pois é un turismo cultural e un turismo de eventos, e un turismo máis ou mice de congresos, feiras e demais. E entonces, neste senso e neste subsector, particularmente, pois botan falta ese número de prazas hoteleiras que moitas veces pois teñen que desviar os turistas, os congresistas a concellos de proximidade, que tampouco é unha mala estrategia, pero pois é unha das demandas que fan. Polo tanto, o tema da vivenda en Coruña é certo que é moi complicado e está sobre a mesa o debate, pero non solamente polo caso do turismo. E no caso, mencionabas Quenxe, mencionabas Corcubión, no caso do Ézaro, por exemplo, tamén estamos a ter ese mesmo problema, e ao final eu recordo tamén, de pequena, pois o concepto de veraneante, non? Pois esas familias que viñan sobre todo de Madrid, Cataluña, e que algunhas desas familias son amigos agora, a día de hoxe, non? Porque viñan cos seus pais, cos seus avós, e son xeracións tras xeracións que van vindo, e para min o concepto veraneante, eu o abordo incluso a nivel académico, en artigos e demais, porque ten uns impactos, unhas incidencias no territorio moi diferentes a do turista actual que fai uso desas vivendas de uso turístico. Porque o veraneante deixaba xa reservada a casa dun ano para outro e leva vindo a esa mesma casa 20 anos. Pero ademais, xa lle tiña cariño a casa, por suposto, pero ademais é de larga estancia. É dicir, esta xente viña 2 semanas, 3 semanas, incluso todo o mes. E agora estamos vendo que a dinámica é moi distinta. E se ti no edificio tes un piso turístico, hai unha rotación altísima de xente que pasa polo edificio. E iso tamén crea inseguridade. Entonces, as vivendas de uso turístico realmente, vivendas, pisos turísticos, xa había antes.
O que pasa que o perfil do turista que viña era moi diferente, era de larga estancia frente a estes que agora pois veñen 2-3 días e cambian, non? Entonces, claro, neste senso, pois agora hai que primeiro regular, é inevitable, e revisar tamén en que zonas se poderían ofrecer estas vivendas de uso turístico sin afectar a vivenda para os residentes que obviamente non poden asumir certos prezos que se están a establecer, non? E no caso da costa, estamos vendo en todas as Rías Baixas, Costa da Morte, incluso na Mariña Lucense, pois están a ter este problema e hai que abarcalo, eu penso, dunha perspectiva distinta ao termo urbán, porque, pois é outra circunstancia, non? Quizás estea copiando un modelo, non? É dicir, que quizás ao mellor desde o punto de vista do empresariado se está a copiar aqueles modelos que funcionan noutras zonas, é dicir, veña, vamos a traelo aquí, e ao mellor aí empezamos mal. Falabades antes de esa identidade, de como temos o noso propio territorio ben establecido e que tipo de mercado queremos crear. Falaban hai anos aquí, incluso había unha persona en Corcubión que me falaron unha vez dunha posibilidade de copiar o modelo que se estaba facendo en Escocia. Bueno, podía ser, pero por que copiar o modelo de fora? Ao mellor, non sei, desde o punto de vista dos que traballades profesionalmente, os estudios turísticos e que son as zonas, as construccións, non deberíamos quizáis estudiarnos nós a nos mesmos quenes somos e que podemos ofrecer e non pensar vamos a copiar o modelo do outro lado porque mellor ben colocado a calzador, non? Totalmente. A ver, o que acabas de decir é unha das bases, penso que hai que reestudiar, que ten que ver coa planificación, é dicir, con esa venta dun paquete homoxéneo, porque está planificado, está controlado, é dicir, ten que ver un pouco con esa perspectiva, non? E o que pasa é que os modelos que se queren importar son como non teñen nada que ver seguramente, é dicir, estamos volvendo a maneira de pensar de construir e despois habitar, non? É dicir, eu fago o paquete construyo para conseguir metros cuadrados e a xente veña a habitalos. E a reflexión que hai que facer é que acabas de decir, é dicir, pensemos como queremos habitar e despois construamos o que temos que construir para que se habite desa maneira, non? E esa é a clave, que ten que ver tamén, como decía tamén Iria, non? No sentido de que o que fan falta son equipamentos turísticos axeitados aos lugares, é dicir, en cada sitio haberá que estudiar cal é a mellor solución de edificio, de edificación para albergar os turistas, non? A tradición de albergar unha casa, pois en realidade é un habitante máis que se incorpora, non? Na Coruña, claro, na Coruña sí que o tema dos hoteles eu non o teño moi claro, porque en realidade tamén temos que pensar que hai moita xente que non quere irse a unha habitación dun hotel, sabes? Hai moita xente que agora necesita traballar, ter espazo, non? E entón, claro, unha habitación dun hotel estáse quedando pequena para os desplazamentos, non? Ti mesmo, non? É dicir, estás rodando, necesito descansar, necesito un espazo que non é unha habitación. Entón temos tamén que cambiar o modelo do hotel tal como se viña, non? Porque a xente demanda a esas, claro, por que ten tanto éxito ese apartamento turístico? É por eso, en realidade, non? Entón eu penso que aí hai que son plazas hoteleras, sí, pero non hotel, sabes, de habitacioncita e pouco máis, non? Nese sentido, nós, levamos feito algún onde aparece o espacio libre, aire, non? É dicir, que o hotel mesmo ten patios, ten espazos para estar, non? E as habitacións cada vez penso que van a ser máis grandes. Necesitamos ter habitacións dese tipo. E penso que por aí vai. A discusión esa discusión que hai que ter sobre as cousas materiales que hai que facer. Aparte das cousas, digamos, máis universales ou máis tal que teñen que ver co cambio climático. Sí, porque dicía do que hai que facer, porque apuntaba Regueira, que estuvo falando aquí antes previamente con nós, o vicepresidente da Diputación da Coruña, que era precisamente como que o turismo que está na Costa da Morte, digamos, como que está nacendo, non? É certo que sempre houve visitantes, pero consolidado, o mellor non está consolidado, que o mellor é o momento de poder
poñerlle man. Eu non sei, reflexiono e lánzavolo aquí para que digades o que vos credes e incluso quitarme razón e dicerme, non, Toño, non é así, porque non teño ni idea. Pero digo, se é como un neno, como cando nace a criatura, cando é desde pequeno é máis fácil o mellor encamiñalo desde pequeno que cando temos medrado. Digo por si xa se tomaron decisións a ese respecto na Costa da Morte que o mellor non teñen volta atrás e que non se vai acabar perxudicando. Estamos nese punto ou hai tempo para mellorar? Digo, xa se tomaron decisións que isto non pode ser así, ou pola contra, non, ainda todo é salvable. En que punto estamos agora? Pois, bueno, primeiramente aclarar que os conceptos vivenda de uso turístico e apartamento turístico son distintos e en Coruña, de feito, se están a promover agora entre varias cadenas hoteleiras a construción dese tipo de apartamento turístico, tendo en conta pois esas tendencias da xente que chega e que non solamente quere habitacións máis grandes, senón ben equipadas e para que permitan ese teletraballo que tanto se estendeu pois dende o confinamento e bueno, que estamos todos a ver, incluso promover tamén esas construcións de co-living, ¿no? de que, bueno, pois podan convivir varias persoas. A xente ven a traballar, ¿eh? Efectivamente. Lo primeiro que te piden é tener 5G, o sea, se non tienes 5G, incluso que lle mandes unha foto da cobertura que ten para que les escollan. Sí, eso nos estamos facendo ahora algo e piden eso, o sea, a promotora turística que está vai por aí. En Carnota, de feito, hai varios casos deste tipo de aloxamentos que están atraendo sobre todo xente estranxeira que, bueno, pues ten este estilo de vida máis estendido co mellor aínda nós, pero efectivamente nas propias aplicacións onde ti, bueno, tamén hai ese modelo máis colaborativo que ti acolles a xente na casa sin unha contraprestación económica, simplemente porque pois ao mellor ti queres despois ir a París e esa persoa tamén che acolle na súa casa, non? Entonces, bueno, esos formatos de viaxe cada vez eu penso que se van a estender máis, sobre todo tendo en conta as novas xeracións que chegan e que van a ser realmente esa masa crítica do turismo. Entón, bueno, eso por unha parte. E en canto ao Costa da Morte, centrándonos neste territorio, eu poño a cara de que non está nacendo porque, bueno, pois levo máis de, bueno, casi toda a miña vida vinculada ao sector turístico porque os meus pais pois teñen unha axencia de viaxes, entonces, pois, bueno, nacín nunha axencia de viaxes e o sector, bueno, pois estivo na casa sempre e o debate na comida era sempre neste eido, non? Entonces, Costa da Morte, eu sí que vin un punto de inflexión claro no ano 2010. Eu sempre o digo. O ano 2010 foi un ano xacobeo que supuso unha maior internacionalización do camiño e supuso un cambio de dinámica en canto a distribución dos turistas que pernoctaban en Santiago, que antes demandaban excursións ás Rías Baixas e a partir do 2010-2011 esa tendencia mudou. E xa non iban os autobuses cheos para Rías Baixas, xa viñan os autobuses cheos para Fisterra, non? Entonces, o ano 2010 foi un punto de inflexión. E o ano 2020-21, que tamén coincide con este último ano santo, ano xacobeo, tamén penso que foi un punto de inflexión. Antes do ano 2010, ti ibas ao Cabo de Fisterra, ti ibas á Cascada do Ézaro e podías disfrutar. E non estou falando de fai tantos anos, ti podías disfrutar tranquilamente. Hoxe en día, en momentos puntuais do ano, xa é casi inaccesible. É dicir, e o que decía antes, creo, de ter que ir co coche ata o faro de Fisterra, é que isto, eu non sei como a día de hoxe aínda se está permitindo. Son coñecedora, porque así o comentamos con varios, bueno, alcaldes, alcaldesas, non? De Fisterra, que a delimitación ali é complicada, por temas, bueno, de competencias administrativas e demais. Entre portos aí tamén. Sí. Efectivamente. A ver, eso non tampouco quere decir que non haxa mobilidade, a mobilidade reducida ten que chegar, O sea, estamos falando de que a accesibilidade ten que habela. O que pasa é que temos que saber a quen temos que dar unha accesibilidade a quen outra. Iso que dices. Bueno, Fisterra, Ézaro, é que somos
Os claros exemplos pero vamos 20 masas. anos, falaba Regueira de que estamos empezando e é verdad que a Deputación e a área de turismo da Deputación é a primeira que está intentando poñer un pouco en común a todos os concellos desta comarca, que cada un sempre foi pola súa banda, pero é verdad que levamos co tema dos coches na Faro Fisterra 20 anos 20 anos falando de un bus que non é tan difícil, que se fai en moitos sitios, un bus lanzadera que deixes o coche en este sitio, un aparcamento e o mandas para ali. Leva 20 anos o tema e non parece que avance. E como este outros moitos puntos da comarca. E vas camiñando e tampouco pasa nada, que é un paseo precioso. Que o disfrutan os peregrinos como fin do camiño e é unha das partes máis máxicas que sempre din que a punto de chegar, por eso digo. Sempre aí onde entran a formar parte non só a concienciación do propio visitante de tomar esa decisión de deixalo no coche, pero tamén esa posibilidade por partes, xa da administración local, autonómica ou a que sexa incluso do propio sector privado de pomo fácil, é dicir, convénceme incluso de que eu poida facer eso, que a min é a sensación de que o mellor está todo cargando na decisión do visitante, e o mellor non debemos cargar todo na decisión do visitante, o mellor é que encamiñalo un pouquiño, non? É dicir, que ese bus lanzador, que ese aparcamento, pero ese aparcamento que non hai, é dicir, vale, perfecto, si vou ir andando, desde onde podo desexar o coche, porque a Fisterra vai ter que chegar, alguén que veña de onde sexa, ten que chegar. E se falamos a mobilidade que falabas ti antes en transporte público, eu creo que aí sí que estamos non en pañais, porque eu creo que estamos peor, porque sí lembro o transporte público, cando existía a empresa Transportes Finisterra aquí, é dicir, había máis posibilidades como estudiante de ir a Santiago, ibas por a carretera de Negreira a Berdoias, ahora vas por Noia, é dicir, o que era hora e media ou 2 horas de camiño, ahora son 3 horas e media. A quen compete todas estas decisións? Quen pode facer máis fácil esta? Os gobernantes, non? As institucións non toman decisións, Toño. É dicir, a ver, en Pontevedra, sabes como Pontevedra se tomou unha decisión. Que doeu o principio e agora mira como vai. Claro, é dicir, hai que tomar decisións, e as decisións, lógicamente, tens que tomar decisións con conocimiento, con datos, e facelo. E o de Fisterra é que hai que facelo, non queda outra, e o farán temprano. Porque outro tema que non se toman decisión é unha infraestructura turística con potencialidade que plantee que todos os novos equipamentos hoteleiros sean novos, cando hai non sei cantas vivendas en ruína en todo ese territorio que están aí e que iso é identidade precisamente de que falábamos antes, eso é dicir, alguén ten que tomar unha decisión de que non, hai primeiro rehabilita, sabes? Iso non quere decir que estes bueno, eu son arquitecto, lógicamente teño esa perspectiva e esa visión de que con unha ruína se poden facer moitas cousas e eu podo ampliar unha ruína, podemos ampliálas, podemos modificalas, podemos traballar con elas para que se incorporen, non? E iso penso que é outra decisión, non? O tema da rehabilitación, o tema da mobilidade, hai que tomar decisións, o de separarse eso se ven dado polo clima, o de separarse da liña de costa, non podo estar xa construído encima porque nos vai a subir a marea, temos que facer un colchón de alguna maneira que é natural, non? Entre eso, e iso é outra decisión que hai que tomar, as licencias terán que irse un pouco para arriba, etc. Pero bueno, os alcaldes, a Xunta, o goberno. Claro, que son as medidas non populares. E hai técnicos suficientes para estudios. Claro, falaba de limitar Iria, e aquí hai a dualidade e a circunstancia de que os alcaldes se ven, agora estamos vendo ca humanización da Praza de Castelao, aquí mismo. Hai un proxecto para leva vendo durante décadas proxectos, intentos de a ver se humanizamos esta plaza. Tampouco sería complicadísimo, eu creo, pero sempre hai protestas da parte da veciñanza. Que fai un alcalde, unha alcaldesa que se atopa aquí e cree que isto pode ser positivo, a oposición tamén, pero de repente as queixas da veciñanza porque non podo aparcar diante da miña casa, porque como vou a subir hasta ali,
Eso é un Cristo que igual non deberían ter a responsabilidade dos rexedores locais. Como se podería artellar desde un pouco máis arriba para que o tivera máis fácil? O bus de Fisterra, 3/4 do mismo. Quen facilita que haya un sistema? Os buses interurbanos entre Fisterra e Santiago, entre Fisterra e A Coruña, que hai 3 o día, quen se ocupa de que haya unha cadencia de verdade para que os visitantes poidan vir en transporte público? Claro, aquel que diga os objetivos que estaban aí de 2030 non se cumplen. Para cumplir hai que facer eso. Pero claro, hai que mellarse. Sí, quizás parece que o mellor é como toma, te la paso a ti, como Concello, non, Portos, non, Portos, Administración, Diputación, Xunta. Notades vos que traballades máis neste ámbito, notades que se están pasando a pata, que notades un certo... Sempre, sí. Dende sempre, non? En canto a pregunta que lanzades de quen é a responsabilidade, tendemos a botarlle a culpa aos gobernantes, pero penso que deberíamos de ser tamén algo autocríticos con nós, e considero tamén nós como veciños e como turistas debemos de saber comportarnos, e un turista non deixa de ser un veciño en algunha localidade e seguramente non grita nin canta como cando entra en Santiago. En Santiago a 6 da mañán. Ao final é unha cuestión de convivencia e de saber e de educación. E eu tamén, quería introducir este tema, anotei antes, a importancia de educar xa dende cativos, educación en valor patrimonial e educación turística, non? É importante. E en canto ao tema da mobilidade, Lucrecia e máis eu tivemos a oportunidade de traballar conxuntamente nesta parte de investigación do Plan Estratégico de Turismo de Galicia que está vixente agora. Traballamos nos 3 últimos, pero por falar no que está vixente a día de hoxe, e era un dos temas principais de debate nas mesas de traballo, que eran mesas nas que compartíamos espazo co sector e que probablemente botamos en falta máis representación da veciñanza. Eso tamén o avanzamos, porque moitas veces protestamos, pero non nos implicamos e non somos activos nese eido. Entonces, é tamén unha autocrítica e é importante telo en conta. E en canto a conectividade foi a peor. Xa o transporte público funciona moi mal, é unha das demandas dos turistas, porque un turista cando ven a Galicia non quere coller un coche, alquilar un coche. Si puidese ir en autobús ou en tren, eles prefiren ese tipo de transporte. O que pasa que non chegan a Fisterra. Ou chegan a Fisterra, pero mellor non chegan a Cascada do Ézaro, ou non chegan... Castelo de Vimianzo mellor sí que está mellor conectado neste sentido, pero... Xa entendo a pouca frecuencia que hai, porque era un problema que surdiu, foi no curso pasado, lembro que era o autobús que saía de Fisterra para vir aquí, facía escala en C, nese autobús que veñan moitos turistas, moitos camiñantes, tamén utilizaban estudantes de primeiro e segundo bacharelato, porque non hai en Fisterra o primeiro e segundo bacharelato, viñan a estudar a C, e non chegaban a tempo para coller o autobús porque viña petado, o sea, viña saturado o autobús e, polo tanto, hasta os propios estudantes dicían que está cheo, que vas a facer? O primeiro que entrou terá dereito a sentar, pero era... Pois o que falamos, as melloras de cara ao turismo, de cara ao destino, tamén beneficiarían a poboación local, e neste caso, penso que é un caso claro, non? Sí, é o mesmo, pensando dende Santiago, pois o mesmo, son 3 horas e media, si... para vir en autobús ata aquí Fisterra. É unha peregrinación, mirado desde outro punto de vista. Turismo slow. O que queda, sí, claro, que si quer un low tour. Outra cosa é facer unha viaxe desa organizada, pero desa maneira non aproveitas o lugar, o entorno, toma, saca foto e marcha. Efectivamente, o problema da conectividade, tanto en autobús, creo que é un problema tamén con todas as campañas ou as promocións que se queren facer, é unha tarefa pendente. Mobilidade en todos os sentidos, dende tanto local, autonómica, nacional e despois xa para non falar da internacional. De feito, falábamos, nese plan xustamente da problemática coas autobuses, incluso co sector do taxi, porque nas cidades, tanto en Santiago como en Coruña, hai moitísima problemática e hai moitos turistas que perden os voos porque non hai taxi para poder chegar ao aeroporto e
E, bueno, tamén neste eido, pois, a Axencia de Turismo de Galicia, dende xa fai uns anos, ofrece as rutas do tren turístico que se enchen o minuto porque o turista demanda iso, demanda transporte público para desplazarse polo territorio, que é un territorio amplio, con moitos recursos, pero espallados, e, polo tanto, ese caso de éxito reflexa esa demanda por parte do turista. Así que, bueno... Pero aí é unha digamos que responsabilidade bastante institucional nese sentido, porque na estrategia de mobilidade si, os ciudadanos podemos protestar, pero son liñas de traballo máis xerais, máis da administración. Inda que estou de acordo contigo que evidentemente cada un de nós, máis con este tema da sostenibilidade, vamos a ter que ir facendo o que podemos, e ser formativo, educativo, nese sentido, exemplar, acostumarnos a vivir con menos. E que quizás ese termo de pedagogía tería que facerse a todos os ámbitos, non? Ao habitante, ao turista, ao empresario, á administración, é dicir, esa pedagogía creo que é necesaria. Porque agora estamos centrando moito no que nas administracións, que teñen moitísimo traballo que facer, creo que, é máis polo que vos estou escoitando, unha porrada de deberes que teñen pendentes. Pero desde o punto de vista do empresariado, do que é do sector privado, é dicir, antes escoitábamos a regueira, escoitábamos o que din as administracións, as opinións que teñen e as liñas de traballo que queren seguir. Pero desde o punto de vista do clúster, por exemplo, xente que está, falou clúster porque é onde están case todos aí asociados. No caso concreto da Costa da Morte, están facendo ben o seu traballo, están ben encamiñados? Que idea teñen dese traballo que teñen que facer para desenvolver aquí a idea dun turismo sostible, de ver o territorio, de telo en conta? Como vedes, como valorades vos? Porque supoño que tamén sí que estades moi en contacto co sector privado, non? En particular, desde a Universidade da Coruña intentamos sempre manter ese contacto co sector privado porque entendemos que no noso eido académico a transferencia é algo esencial e, polo tanto, de feito estivo fai 2 semanas a secretaria da CEMAT na facultade presentando as liñas de acción deste xeodestino, e neste eido eu sí que o valoro positivamente, é dicir, penso que apetéceme a CEMAT e no seu momento Neria o van facendo e o van facendo ben. Hai moitísimas limitacións, obviamente, e despois tamén todo moito recae nas persoas. Ao final, en turismo tamén algo esencial é o capital humano, e agora que se fala tamén moito da digitalización, por exemplo, agora pasei por ali, pola oficina de turismo, que está no antigo vello cárcere, se fala moito de poñer un tótem, ou un robot, incluso en Madrid teñen un robot que che atende, e o turismo realmente penso que a súa propia idiosincrasia pide xente, é dicir, é un sector social. Pero bueno, dito isto, considero que dende as asociacións se está a traballar, sempre se poden facer máis cousas, pero penso que hai vontade. O que pasa que tamén hai que ter en conta que hai moitísimas limitacións e ás veces non é posible chegar a todo, e en moitos casos neste sentido a xente que está nas asociacións non forma parte do seu traballo, me refiero, dedica o seu tempo libre a traballar neste sentido, e non podo ser crítica, pois basicamente porque están facendo dunha maneira voluntariosa, e penso que hai unha presencia máis de imaxe conxunta da Costa da Morte. Por exemplo, o vemos claramente en Fitur, sí que se vende Costa da Morte como xeodestino, se crea produto como xeodestino. Falábamos antes do turismo mariñeiro, pero tamén non me quero esquecer desta aposta que se está a facer polo turismo Starlight, turismo deportivo tamén, por suposto, que, neste caso Dumbría apostou moitísimo e é un referente, pero tamén afecta o resto de territorios, e se está a traballar. Falta unha parte que, claro, é máis de marketing e que ás veces non gusta tanto, que é a parte da comercialización, e que tampouco hai que terlle medo. No sentido, falabades tamén dos turoperadores.
non ten por que ser nada malo paquetizar, bueno, o término paquetizar non me gusta moito, pero comercializar a través de grandes turoperadores. Pero no seu destino eu voto en falta máis iniciativa privada de pequenas axencias de viaxe que coñecemos como axencias de viaxes de receptivo, porque moitas veces o turista chega aquí e non sabe que facer, non ten oferta, quere facer unha visita guiada por Corcubión e a oferta é moi limitada. E falo de Corcubión porque estamos hoxe aquí, pero nos vamos a C e dirás ti, unha visita peatonal por C. Eu teño afeito 2 horas. É espectacular. Ten moito que contar o casco vello de C, pero non hai esa oferta. Os peregrinos chegan, pernoctan, pero que lle ofreces a maiores? Entonces, bueno, o sector privado tamén ten moito que facer, que traballar. E eu, bueno, por concluir, valoro positivamente a labor feita desde as diferentes organizacións. Bueno, agora, desde Apetéceme tamén estades promovendo os meses con R, ese turismo gastronómico que ao final é transversal a todos, porque comer hai que comer, e temos a grandísima sorte de ter un excelentísimo produto, aínda que en ocasións pois o servizo nos falle, porque nos falla ese capital humano tamén. Sí, que apuntaba Regueira nese momento, precisamente esa campaña dos meses con R, que a Diputación está aí metido, que é unha idea de desestacionalización, de kilómetro cero, de traballar o produto de aquí, non importalo, porque temos aquí unha calidade extrema, pero que se están atopando con moitos establecementos pechados, que queremos desestacionalizar. Sin embargo, non podemos, porque o produto está no momento estrela, que é un mes de xaneiro, por exemplo, ou un mes de febreiro, pero aí non hai establecementos abertos, porque falta, mellor, quizáis, por iso apuntado ao mellor sector privado, esa concienciación, onde non é só xullo e agosto, que son potentes, lógicamente, porque é o período onde case todo o mundo no seu traballo ten as vacacións establecidas, pero é outro momento que non é ese turismo que non é de vacacional, que é turismo, bueno, o que se move esa fin de semana, porque sí, pero non está de vacacións, móvese, punto, non? Digo. Pero enganchando eso co tema do clima, é que non é unha cuestión de decisión, é dicir, é que vai a ser unha obrigación a desestacionalización e que vamos a empezar a confundir as estacións, e entón teñen que estar preparados. Eso eu penso que o tema formativo, nese caso ao empresariado, hai que facelo, porque é que vai a suceder, non sou un catastrofista, non? Pero no sentido de que temos que sobrevivir, pero sí é verdad que se está falando de que, bueno, está delovendo, de repente tes este maio de calor, non? Entonces hai que aproveitar eso, teñen que facer unha estrategia de como resolver ese tema e como desestacionalizar, porque vai a vir encima o tema. Eu creo que o sector privado ten varias circunstancias e vexo a asociacións, as diversas asociacións que houve intentando agrupar un pouco, vexo complicado que lle a esta nova directiva da Apetéceme, que ven con unha voluntad tremenda de conseguir socios, e cada socio é unha pelea por poner 50 euros ao ano, ou non sei cantos son, entón, saberás, as asociacións do Camiño de Santiago tamén, aí, peleando, indo casa por casa, casi, como decías tú, co capital humano do esforzo personal de cada empresario que deixe as súas horas libres para esas cousas. E vexo aí que o sector, non sei se enfocado sempre no seu día a día e na súa urxencia e na súa emerxencia, deixa de pensar un pouco a nivel estratégico e sempre pensa, estou pensando no hosteleiro do medio de Vimianzo, de Onxón, que a min que me repercute que estedes falando en Madrid de sostibilidade e de esas palabras raras que utilizades aí, non? Que moitas veces a nivel institucional e a nivel tal se fala dunha maneira moi distinta do que fala da lingua que fala o hostaleiro propio, e esa conexión aí moitas veces falla. E outro tema importante é o tema da formación que falabas. Aquí agora o Instituto de Muxía conseguiu un FP de hostalería, pero nin Carballo. Ahora Carballo está peleando tamén por que fixe unha escola municipal durante varios anos, pero todos os hostaleiros da Costa da Morte están dicindo que non hai traballadores cualificados, que é un problema, pero moi poucas decisións se toman tamén para cubrir esa carencia.
Lucrecia, ti como ves? Sí. A ver, en tema de formación, yo creo que hace falta más sensibilización y campañas, ¿no? Quizás, bueno, nosotros lo vemos también en el ámbito universitario. Claro, habría que poner en valor toda a formación profesional. Eu creo que se está a facer moito, quizás desde o punto de vista da Xunta, da promoción, tamén con o centro de hostelería que xa hai universidade, pero nese empuxa a formación profesional, eu creo que aí é outro tema máis social, máis familiar. Xa non se trata só de traballar no ámbito de turismo, e senón, polo menos polo que vexo eu en canto profesora, habería que traballar xa na ESO e nos instituto para educar aos estudantes de que non é malo facer formación profesional, que non é malo traballar no turismo, que non hai nada malo se non vas á universidade, que ao final o turismo é un sector como outros, e a formación profesional, que é de calidade, polo menos en Galicia, pode darche salida e pode darche a forma de contribuir de verdade ao territorio, que non ten que pasar solo pola universidade. Parece un pouco raro que eu diga, bueno, eu como profesora, pero eu creo que é outra forma de estudiar, ¿no? Porque ao final estudiar non é solo pues, estudiar dentro de libros ou pues, ir a clases, senón tamén contribuir de alguna maneira ao desenvolvemento do territorio. Eu quería dicir unhas cosas en relación coa pregunta anterior, co tema da participación, quizás tanto dos concellos, que aquí non sei, creo que non estará presentado canto das asociacións. Incorporeime desde aí fai uns días a un proxecto europeo, precisamente que o Atlantic Sunset, que aposta en valor, ¿no? da posta do sol no Finisterre. Estou como representante da Universidade de Compostela, de Santiago, non sei se algunos de vos xa participaron nas mesas, e falando un pouco coa miña compañera, díxome que efectivamente un dos problemas que está tendo é a falta de colaboración, tanto por parte das institucións como por parte das asociacións. Entón, a idea dese proxecto, que é un pouco así de valorización territorial, non é identificar lugares emblemáticos, simbólicos, onde a posta de sol pode ser un novo recurso turístico, un novo atractivo, pois aquí en Portugal, en Irlanda e en Francia, pero está tendo moitos problemas para poñer de acordo e sentar na mesma mesa xente da Costa da Morte, precisamente, porque a idea é poñer en valor a Posta do Sol, a Costa da Morte. Despois hai conflitos internos que non vamos aí. Entón, quizás tamén esta apertura, aínda que sexa de voluntariado, efectivamente, cara a esas novas promocións, esas novas ideas. É certo que quizás tamén este produto, esta idea, esta valorización, que vai concluir coa creación dun banco para disfrutar da posta, vai estar inevitablemente asociada co tema climático. E despois, eu que simplemente quería decir a miña opinión sobre a desestacionalización. Eu creo que nese momento é un mito, porque, en primeiro lugar, a quen se dirixe esta desestacionalización? De que turistas estamos a falar? Se vamos a Fitur, estamos falando de turistas nacionais e de turistas internacionais. Os turistas nacionais, pode vir, pero cando teñen as vacacións? Os turistas internacionais van ser cada vez menos, porque se teñen que ir ao Porto, con todo o respecto, pois xa non podemos falar de desestacionalización, inevitablemente vanse acumular e nos podemos verlo nos meses de verán. En Santiago de Compostela, falando de Santiago, creo que tamén isto conectado con un pouco co que falaba Iria, nos podemos dicir que hemos notado a chegada do camiño na Semana Santa. Entonces, falamos da Semana Santa ata agora, seguimos falando de estacionalización do turismo. E iso é así, é inevitable, por temas de hábitos, por as vacacións, por las conexións, que non hai, evidentemente, pero porque estamos acostumbrados desta maneira. Entón, creo que en este ámbito da desestacionalización temos que habrá que traballar máis. É certo que, como turistas, podemos ser visitantes, podemos ser turistas galegos e facer unha escapada para aproveitar sobre todo no ámbito do recurso económico, pero creo que no ámbito do turismo é unha tarefa pendente, moi pendente, polo menos
da Costa da Morte, pero creo que é de toda Galicia, porque en tema de mobilidade, bueno, como xa decía Creus, é unha tarefa que máis quizás non está nas nosas mans. Entón, é inevitable falar de decentralización, congestión, saturación en momentos puntuais e en lugares, evidentemente. Non é unha temática que se poda generalizar. Pois, sí, en canto a, por ir en orden, en canto a profesionalización, claro, non nos podemos ir desta mesa sin mencionar isto, porque certamente desde a Universidade da Coruña hai unha aposta clara dende fai anos pola profesionalización da xente que traballa no sector turístico, ofertando tanto estudos de grado, temos o programa de simultaneidade tamén con empresariais, temos tamén a oferta do grado online, temos tamén a oferta do grado en inglés e ademais tamén, pois dende fai moitísimos anos, está o máster en planificación e xestión turística. Dito isto, me gustaría tamén aclarar unha cuestión e que non toda a hostelería é turismo, ou polo menos nós non a visualizamos así, e de feito penso que todos nos remontamos ao ano 2020, cando se iban abrindo paulatinamente os establecementos e os bares abriron, pero non acollían turistas, era a propia veciñanza do territorio a que facía uso destes locais. Entonces, bueno, nós nese sentido sí que somos un pouco máis críticos a hora de computar a hostelería si é turismo ou non é turismo, aínda que, por suposto, forma unha parte esencial do sector e, neste caso, a profesionalización parte tanto da atención ao turista, ao visitante, do servizo, a calidade do produto é extraordinaria, pero tamén hai que ter tense que adaptar ás novas tendencias e con isto vou, por exemplo, pois pensando nos peregrinos, unha alta porcentaxe de peregrinos está demandando menús veganos, vegetarianos, estilos de vida, non? Que pois son algo máis novidoso e que lles parece increíble que facendo o camiño vindo hasta Fisterra pasas polo interior e ves esas hortas con eses produtos que distes, ai, eso ten que estar delicioso, chegas ao restaurante e non hai eso. Entonces, parece un pouco contradictorio, eles non o entenden, pero é unha realidade que penso que ten unha fácil solución. E en canto tamén ao tema da profesionalización, me gustaría reivindicar que nos formamos os nosos alumnos e alumnas nunha visión integral do turismo, sempre cunha perspectiva territorial, por suposto, e tamén empresarial, porque a sustentabilidade ten que ser primeiramente económica, medioambiental e social, como ben decías xusto ao inicio desta conversa, pero o problema tamén que nos decatamos é que costa que este persoal con formación cheguen realmente os cargos que toman as decisións e os postos que realmente teñen ese poder de tomar decisións non teñen formación en turismo. Entonces, claro, pois ás veces cométense moitos erros por falta desa formación. E si como pos a facer unha casa a unha persona que non ten estudos técnicos en arquitectura, non? Entonces, por suposto que precisamos dunha maior profesionalización, dunha maior dignificación laboral, e estou pensando tamén agora na oficina de turismo, Patricia, que foi alumna, compañeira, estou pensando en Ada, da oficina de turismo do Ézaro, persoas que se formaron, que fixeron o grado en turismo, o máster en turismo, e que, Ada, a oficina de turismo, por sorte do Ézaro, está aberta todo o ano, pero aquí en Corcubión non. Entón, e en moitísimos outros municipios tampoucos, me refiero. Entonces, pois é un servizo esencial e que pois non estamos dignificando correctamente. E outra cuestión tamén que me gustaría salientar é a combinación necesaria entre os saberes técnicos, pero tamén os saberes locais. Porque, ao final, se non coñeces o territorio, se non coñeces a súa idiosincrasia, se non coñeces as dinámicas do sector, porque falábamos antes do sector privado, pero nós que traballamos en toda Galicia, eu noto moitísimo a diferencia entre o sector privado en Costa da Morte, sector privado na Mariña Lucense, sector privado da Coruña. O sea, incluso... E esas diferencias, Iria, cales son? Se podes salientar algo. Digo, venga, por eso estamos grabando todo, non te preocupes. Isto despois, non te preocupes, que depois editamos. A nivel de carácter é distinto, e por outra banda, a predisposición, por exemplo, a comprometerse máis e tamén a pagar unha cuota.
E que, por eso, eu quero un pouco tamén meternos no follón, porque se saco o sector privado, igual que os gobernantes, como temos aquí o alcalde, que lle están quendo todo asociado a droga, para eso te presentas alcalde, que un pouco vai no cargo, sí que, sin embargo, que, é dicir, ese compromiso que ten que haber por parte do sector privado, igual que todos temos que aprender esa pedagogía e temos que ser permeables. Ata que punto é permeable o sector privado? Pois hai moitísimas dificultades en xeral en Galicia e, bueno, en particular, como sabedes, Costa da Morte. Falabas en algún momento da conversa de copiar os modelos de Escocia, de copiar os modelos para o que queremos, para outras cousas non nos inspiramos tanto. Falaba tamén Xosé de Regueira de Cataluña en particular, que foron pioneiros en consultorías turísticas e foron tamén pioneiros en ter un consorcio no que aportaba tanto a administración, pero tamén o sector privado ten unha aportación económica. No clúster de turismo de Galicia, aínda que están asociados, non hai esa contribución. Por outra banda, por exemplo, nunha experiencia máis persoal, nos botamos a camiñar, a andar o Observatorio Turístico da Coruña fai uns anos e agora mesmo este proxecto está paralizado porque, bueno, por cuestións económicas principalmente, non? Falábamos antes que o CETUR tamén durante todos estes 20 anos pois tivo os seus momentos, porque a financiación, pois non podemos depender única e exclusivamente da financiación da administración. Ten que haber unha colaboración entre ambas partes e o empresariado, nese sentido, ten que demandar, obviamente, que a administración faga cousas, pero tamén ten que formar parte dese proceso e, bueno, hai que invertir para despois recoller. Entonces, penso tamén que o mellor, pois claro, ti estás co teu negocio, co teu hotel, coa tua agencia de viaxes, coa tua empresa de guías e ao final tes moitísimas cousas sobre as que traballar, reflexionar e establecer a túa propia estrategia empresarial, pero non podes mirar solo teu. Tes que tratar de ter esa visión conxunta do destino, porque o turista non solamente ven o teu establecemento, ven o conxunto. E que formamos parte dun todo. Efectivamente. Claro, pero como nos podemos, de que maneira nos podemos complementar e pensar que ademais do rendemento que no futuro pode sacar, esa inversión que se teña que facer, que ás veces é como cando pos en marcha un negocio porque ti crees nel, hai que facer unha inversión. Pero os marcos son difíciles ás veces. Aí que ese é o problema, que vamos aos marcos. Aparte dese tecido empresarial que temos aquí, claro, non temos a tecido empresarial que hai en Cataluña, que volvo a escala, non? A escala de traballo tamén é outra. A mí o que sí me gustaría, que non coñezo moito como funciona o empresariado turístico, sí me gustaría que precisamente ao non ter esa capacidade tan, digamos, de capital ou de que aquí que temos ideas, o sea, que teríamos que implementar as ideas axeitadas a este territorio. Iso pode ser algo diversificador, algo puntual noso, non? Que sea atraínte, non? O sea, que non podemos facer que ese empresariado tamén aposte por cousas novidosas, non? E para iso, lóxicamente, estou con elas, ten que ser de formación profesional. E a veces os modelos están ben, non para importar tal cual, pero claro, quen ve ese modelo ten que saber como adaptarlo aquí, e se non tes unha formación non o podes facer. Non hai moita infraestructura turística exemplar, penso eu, nestes momentos na nosa zona, na Costa da Morte, e fai falta alguna exemplar adecuada á escala que temos aquí. Para iso, bueno, tamén estou pensando agora, é importante algo esencial e é ter datos. En turismo temos un problema e é que non temos datos sobre os que traballar. E de aí que, bueno, pois desde a Coruña estamos intentando impulsar un observatorio, bueno, xa se puso en marcha, pero ahora estamos intentando volver, pero mellor precisaríamos un observatorio tamén a nivel provincial. A nivel de Galicia xa o hai, o que pasa que, claro, Galicia é moi heteroxénea e precisamos pois observatorios máis centrados no territorio que nos permita obter coñecemento. E isto significa ter datos, bueno, a día de hoxe, con todo o sistema tecnolóxico, sabemos
bueno, nos están controlando agora mismo simplemente por ter con nós un dispositivo móvil a través das antenas, saben cantas persoas estamos agora aquí no casino, a nosa idade, as nosas motivacións incluso, o sea, podemos ter todos esos datos, pero necesitamos estructuralos para ter esa información e por outra banda que unha persona con formación os interprete para poder aportar ese coñecemento que tanto o sector como as administracións necesitan para poder definir un modelo turístico axeitado aos tempos, sempre tendo en conta pois as dinámicas globais que ao final pois o sector é super cambiante e temos que estar bueno, pois eso, pendentes e actualizándonos constantemente, non te podes parar, estancar, o turismo pídeche que continuamente estés en movimento, non? Sí, porque además, é dicir, os costumes, as vidas, as cousas van cambiando, é dicir, nos temos que ir adaptando, o bo é que polo menos como o arquitecto lle poñamos os bons cimentos, non? Que os bons cimentos, digo, que teñamos algo onde asentar, non empezamos a construir nunha área como tiñamos aquí no Rocheo. Nós o que facemos é trasladar esas ideas á construcción, é dicir, tampouco temos que demonizar o construir, non? Pero tamén é verdade que tamén temos que a veces para facer temos que desfacer, que é un tema tamén importante. Hai partes do territorio, como ben dicíades, que hai que estudiar e coñecer, que non o fixemos ben, e hai que repoñer, é outro campo de traballo, non? E nos como arquitectos o que facemos é precisamente eso, a partir dos datos, das ideas, da formación de xente como a elas, pois intentar trasladar a visualizar os espacios que son necesarios para eso, non? E é moi gratificante ver cando un empresario che plantexa un equipamento turístico con certa novidade, non? E con certa implicación cultural, o territorio, non? Donde entende que a finca, a parte de atrás do hotel, que prácticamente unha extensión da praia, hai que deixala natural, porque non se pode pavimentar, etc. Non? Entón, eso é de formación, pero bueno, é da cultura, non? E aí temos que traballar. Vamos a abrir ahora un poquinho a ver se hai alguén do público que este aquí, por se acaso vou ir encendendo o micrófono, se hai alguén que se lle ocorre algunha pregunta, alguén que ten algunha cuestión que queira plantexar. Aproveitamos que temos os tres expertos aquí presentes, tanto Ubaldo como min, creo que non vamos a contestar a nada. Sí, seguro que sí. Buenos días. Pues voy a hacer una pregunta que me traslada a una vecina que no ha podido venir a este evento, que comenta que cómo podemos cuidar de qué forma la transformación de las infraestructuras que se hacen pensando en el turismo no acabe castigando al vecino que vive todo el año. A ver. Claro, no sabemos qué infraestructuras son, de carreteras o... Pues me imagino que el tema de ese tema de las viviendas turísticas, de temas hoteleros, todo estas infraestructuras que generan toda este turismo se reciente en estas localidades. Delicado, no sé. Vamos a ver. Lucrecia. Bueno, a ver, evidentemente es complicado. Yo creo que quizás el punto de partida es lo que comentábamos. O sea, no nosotros, ellos, no verlos como extranjeros. Quizás el primer punto es aceptar que somos todos personas, que somos todos iguales, entonces que los turistas no son extraterrestres, que no son, bueno, pues monstruos, sino partir de la idea de que vengan aquí a robarnos, a estropear la infraestructura, o yo qué sé, pues a pisar el césped del parque. Entonces, bueno, pues de entrada no ver esta separación entre nosotros y ellos. Después, ¿cómo podemos protegerlo? Bueno, la forma de proteger, las medidas tienen que ser medidas establecidas a nivel de concello, a nivel autonómicos. Ahora, o respeto cara ao territorio, cara á infraestructura, eso está nas persoas. É dicir, nos podemos vixiar, pero é moi complicado. Sinto que poña sempre o caso de Santiago, pero supoño que vos xa tedes visto todos os berrinches, os cánticos,
Claro, eso é contaminación, é unha forma de contaminación no caso de Santiago. Como podemos evitar que os peregrinos canten? Non podemos evitarlo se non está na conciencia, na educación, na formación desas persoas, porque aínda que tú baixes e dices, por favor, que estou dormindo, que teño que ir a traballar, daí prácticamente igual. Entón, pois, o primeiro é confiar, ter a idea que non veñan aquí a destrozar o noso entorno, o noso patrimonio, e despois traballar, establecer unhas normas que evidentemente nós como cidadáns non podemos participar, pero se hai mesas, se hai formas de facer escoitar as nosas voces, pois aí teremos que estar. É o que dis Lucrecia, ao final o turismo non deixa de ser un reflexo da sociedade. E ao final é a educación e as normas de convivencia. Entendo tamén que o mellor esta cuestión da veciña pois ten en conta pois que o mellor lle construíron, bueno, ou abriron un hotel ou un establecemento próximo e ao mellor pois hai máis tráfico do habitual na súa rúa ou ben pois hai un piso turístico no abaixo e entonces pois hai máis ruído e movimento polas escaleiras. Claro, o turismo ao igual que calquera outra industria, que, bueno, non me gusta decir que a industria do turismo, pero non é inocua, ten uns impactos positivos, como fomos falando nesta conversa, e, por suposto, tamén hai algúns negativos que intentar mitigar. O sea, non os vamos a... Si os eliminamos é porque eliminamos a actividade turística e, polo tanto, os beneficios positivos tampouco os imos a ter. Entonces, é simplemente mitigar, controlar, regular, limitar e sobre todo educar. Aí está o tema da planificación. É dicir, o uso turístico é un uso. É dicir, hai un uso residencial, o uso turístico a veces se aproxima ao residencial, entón se integra, e en outros tens que controlalo, separalo, ter unhas normas, non? Entón, iso ten que ver ca planificación. Se esa veciña lle pasou o que diría de que lle construíron ao lado, basicamente hai un erro na planificación, seguramente, porque o uso, digamos, da parcela que ten ao lado non mantén as normas que tiña que manter, ou quen dixo que eso se podía construir como uso turístico non debería. Iso é un tema importante. E a planificación das infraestructuras o mesmo. E temos que empezar a pensar que as infraestructuras teñen que manter unhas distancias as vivendas e aos hoteles, a estes equipamentos. Sí, pasa que sí que nos metemos nun follón que é complicado, que eso, como se regula, son os PESOM que non se aproban, que nos aproban, que levan 30, 40 anos paralizados, que facer as licencias, etc. E entón de repente quen intenta facer esa infraestructura vai cumplir con esa normativa, que é unha normativa, por exemplo, 1983, que non pode ser que siga vixente a día de hoxe. Claro, vai non facer perfectamente legal, sin problema. Pero bueno, aí hai que aplicar o sentidiño que falábamos, claro, sí, cada un a nivel individual. Claro, o sentidiño, o que pasa que en moitos casos que víamos esa pedagogía que hai que facer, eu podo facer todo o que me dé a gana porque é legal. Claro, ya, pero a ver, vamos a intentar poñer na balanza, a ver de que maneira o meu beneficio perxudica os demais. Droc, o alcalde de Corcobión, que temos aquí. Sí. Vale, bueno, en primeiro lugar, daros a benvida e daros o parabéns por este programa que estamos a realizar aquí no Casino de Corcobión. Eu quería voltar outra vez ao tema da humanización de espazos, que cada vez se está facendo máis en máis concellos. Mentras diñamos en Corcobión, somos un proxecto que está aquí, creo que pode curar algo del tamén, humanizar esta Praza Castelao, non só a Praza Castelao en Corcobión, sino o seu caso histórico. Levamos aquí 3 horas de programa e temos unha sintonía de fondo de coches que veñen lá. Subindo, baixando e tal, que, bueno, que é moi constante e non imaginademos nos meses de xullo e agosto. O ano pasado, dentro do Concello, intentamos facer un proxecto de peonización ou semi-peonización da praza, aproveitando esta fisionomía que ten a Praza de Castelao, que son como dous rueiros separados por dúas zonas verdes de forma elíptica ou oval. E foi un proceso moi doloroso.
moito curioso. Entón, a mí, personalmente, dome moitas noites de sono. O Galo sabe que, bueno, tamén facía poucos aquí desde ocasións dende a taberna de arriba, e era, a verdade, eu solamente diría beneficios. Obviamente, as rúas son como son, e claro, que aquí Carrillo, uns 3 metros e medio, que tal, a ver, era un piloto que ahora por la mañana, falando con Regueira, estaba preguntando para cando a subvención para reformar a Plaza Castelao, e aí sí que se pode facer un proxecto de utilización serio. Entón, creo que tamén debemos facer pedagogía que a xente da veciñanza para que entenda un pouco que estes procesos que non son sinceros ni para a administración e a veces tamén son incómodos porque, claro, a maioría da xente me decía que, claro, como llevo la compra a casa. Mira, pues, aparte se pode tirar para carga e descarga e o levas, non? Eu penso que é unha constante que, bueno, Mianto, Muxía, en Pé, cada vez están reservando espazos para poder disfrutar deles libre de vehículos que penso que Burguión, por exemplo, en caso histórico, nos daría un salto de calidad. Un plus, sería un plus para o Concello. En un caso histórico como Burguión e ter un maltratado por coches, entón eu penso que se debería, bueno, desde os diversos ámbitos, un pouco fazer pedagogía e mostrar a xente as vontades. Eu vou a ver esa Avenida García, había unha rúa que cruzaba a Avenida García de arriba abaixo, e agora é peonil, semi-peonil, poden acceder os veciños para a carga e descarga das súas mercantías, e os que teñan unha plaza de aparcamento privada subterránea, que aquí lamentablemente non dispoñemos dese tipo de estacionamento privado de parkings e tal, pois quero dicir, hai múltiples formas, pero que tamén requiren un pouco de paciencia e comprensión por parte da ciudadanía e non montar, bueno, sí que todos os procesos foron dolorosos e falaba de saltos de tempo. Eu creo que era o exemplo máis claro en Galicia, porque foi dos máis dolorosos, e, sin embargo, en que punto está Pontevedra? É dicir, que salto tan cualitativo, tan brutal deu Pontevedra, da miña profesión como actor, que sempre íbamos a actuar o teatro principal, que está ali no medio de Pontevedra. Antes era unha loucura, era como estar no medio dun erro con 50.000 coches, e agora é unha verdadeira maravilla, todo o entorno que hai ao redor do teatro principal do Concello. Ser valentes, implementar a medida, a pesar de levar, bueno, tamén hai que dicir que moita xente nos felicitou. Volvo a reiterar que dado espacio para como se podía facer unha priorización perfecta, porque moita xente me decía, pues, cerra toda a praza. Bueno, pues serviu como algo dentro, non? Pero mellor ás veces é unha certa ousadía, non? Outro exemplo pequeno que queda preto é Carballo. Carballo pelexou moitísimo, o alcalde con... Teño unha rúa moi referente, que é a Rúa Valle Inclán, onde incluso os comerciantes desa rúa pelexaron moito, porque, por favor, como vas penalizar para si non nos paran o negocio? E hai máis negocios agora na Valle Inclán que antes, nesa rúa. Ao final a xente ten que estar na rúa, e se está na rúa, a les valles ben. E tampouco, o sea, non é que non van a poder acceder por coche, hai que controlar a temporalidade, as horas, é un tema vamos, que temos que facer, e por moitas razóns, e temos que dar, iso sí, hai que darlle alternativas, hai que convencerles de que van a estar aí fora moita xente, hai que ter a rúa algo para que a xente tamén este na rúa, non quitar os coches e deixarlo, non? Senón, hai que disfrutar outra vez de novo, as ventaxas de disfrutar de novo da rúa e da calle, non? E despois, outro tema é que tamén nos convén, por temas tamén de clima, de drenaxe, nos convén un pouco despavimentar certas zonas, meter arborado, zonas verdes, é dicir, aproveitar xa unha acción dese tipo para que a superficie que ocupa o coche este ocupada por outros elementos que nos conveñen tamén para a vida, non? Eu penso que iso é tamén. E xa.
é increíble que Galicia, tendo o clima que ten e os bosques que ten, nas zonas urbanas apenas teñamos espazos verdes dos que disfrutar, non? Eso é algo que a min particularmente me chama sempre moita atención, porque vas aos países, bueno, viaxas un pouco por Europa e as zonas verdes están moi presentes e está, bueno, estudiado e corroborado que descende tamén a temperatura, é moito máis agradable e, bueno, hai que... Zonas verdes e pavimentos drenados, sabes, que teñan... Menos cemento e máis cabeza, creo que había algún lema. Sí, bueno, eu lembro unha vez que fora e traemos ao territorio un programador dun concello no sur que decía que eles aplicaban a lei das... hai moitos anos, a lei das 3 S's: cemento, cemento e cemento. Era que nos daba a idea de, este foi aí uns 30 anos, decía que idea había daquela de hai que pavimentalo todo, hai que coller cemento por todas partes, veña, hai que, como esa fuxida do non quero campo, campo significa pobreza, non sei que pode significar, queremos poñer progreso, non? Hai que entender tamén esa perspectiva no contexto histórico no que estaban, é decir que, bueno, criticar é moi fácil. É verdade que cando a cidadanía perde a rúa, ocupan os coches, é dicir, cando os barcos perden a liña de amarre, como se van aos pantaláns, os coches se achegan ao... É unha dinámica que a temos super estudiada. O que temos é que agora darlle para atrás outra vez, porque eso, aí sí que temos que recuperar, renaturalizar, volver para atrás por esos beneficios que ten, claramente. Depois en Corcubión, a verdad, cando hai a feira está todo libre, cando hai o mercado medieval, a xente está encantada, non? Pois hai que transmitir que eso é o que vai a suceder prácticamente todo o ano. Eu creo que todos lembrades as famosas palmeiras que había na Praza Castelao. Entón, por lo dicho, Picudo, houve que eliminalas. Entón, a xente nos animaba que había que se cargaron as palmeras de retirar esas zonas verdes e inserto unha esplanada na praza. E dicía, pero, a ver, tenemos que recuperar esa zona e intentar que eso foi máis alvarado, a mellor non as palmeiras, que non é o máis aceitado para nosos centros urbanos, pero non poñer cemento, porque poñemos aquí apartamentos na Praza Castelao para todo o mundo. Non sei, diga aquí. Bueno, tiña unha pregunta, quería tamén preguntar a vosa opinión sobre, bueno, ten que ver coa anterior pregunta, sobre a educación dos turistas. Ese é un problema que ten solución, porque en moitos países que teñen un nivel de turismo bastante máis alto que aquí en Galicia, bueno, en España é bastante alto, pero en Galicia en específico están case a prohibir o turismo en xeral, por exemplo, en Japón. Entón, quería preguntarnos se hai alguna maneira de educar aos turistas para respetar a cultura autóctona e a entorna, e se no caso de que realmente non haxa unha solución, os beneficios que trae un turismo relativamente destructivo son suficientes como para justificarlo. Eso o primeiro, e logo, claro, na miña experiencia propia, o turismo nacional que temos aquí en Galicia non é precisamente positivo máis al lado económico, porque en xeral a conducta deixa bastante que desear. Estamos tomando moitas notas. Nada, estaba tomando nota no ámbito de cómo poder educar, no por servarla, pero creo que quizás una das formas de educar es poñer as multas. É dicir, facer respetar as ordenanzas municipais. Fago un exemplo falase de cidades estranxeiras, eu falo por exemplo de Florencia, ou tamén fai 2 meses hubo o caso de Roma, por falar de Italia, que é un contexto que coñezo con máis
un poquinho máis, se comes un bocadillo ou se estás tomando agua, por exemplo, no caso de Roma era na escalera de Plaza de España, ou no caso de Florencia, preto da Catedral, sí que te ponen a multa. Entón, claro, unha das formas é enseñar que aquí temos unhas reglas, temos unhas normas e tens que respetarlas. E se non, pois poñer unhas multas. No caso de Santiago, por exemplo, non fan caso, pero pode ser unha forma de educar e saber pois, que temos que ser respetuosos, que temos que respetar o entorno. Non é un chantaxe, pero é unha norma. Vexo como forma máis drástica e quizás máis impactante, un poquinho máis de traballo en función da escala, evidentemente, do destino do que estamos a falar. Despois, como retorno así, claro, é certo, económico é unha actividade, pero que o retorno económico non é pouca cousa, se dá traballo, se crea postos de traballos, non estamos falando de, claro, de algo que non ten relevancia. É certo que en algúns casos son traballos estacionais ou pues, xeran máis problemas, pero é traballo, é imaxe, é forma de darse a coñecer. Eso é unha cadea. Por exemplo, pois, si tipos, como solemos decir na xeografía, o Galiza no mapa, grazas ao turismo, quizás despois esta persoa que viño aquí de viaxe, pois pode volver para traballar, pode volver para estudar, pode crear impacto, pode crear imaxe. E tampouco creo que é moi negativa se pensamos que é outro ámbito que eu creo tamén un pouco está ligado, pero para non volver moito atrás co tema de a imaxe de Fisterra dende o 2010, eu creo que fixo moito tamén, ou polo menos o que estudiamos a película The Way de Martin Sheen, porque o explora, claro, é canadiense dende aquí, dende aquel momento, os americanos, os estadounidenses puxeron tanto a Finisterra, Muxía, no mapa, por fin, e dende aí temos os datos, polo menos da Compostela, que aumentaron. É unha forma de coñecer o entorno, xa non só por vivir, ou para estudiar, para coñecer que hai outra realidade. E outro dos ámbitos que pode sair moi beneficiado é a industria, son as industrias culturais e creativas. O cine, a cinematografía é outro, pois, ainda que non é este o entorno, pero estamos vendo, por exemplo, que fai uns días a Galiza, co premio que concederon a Laxe, Galiza está ganando. Entón, claro, é toda unha cadea. Non temos que ver o turismo como un sector allado por sí mismo. Pode xerar outros impactos positivos noutros ámbitos económicos. Eu, primeiramente, discrepo con que en Xapón estén prohibindo o turismo porque, ao contrario, de feito, hai moitísimo turismo español que está indo estes anos a Xapón porque están promovendo moito turísticamente o país e están apostando por iso. De feito, temos un voo directo desde Madrid e a eles interesalle especialmente o turismo, aínda que, como é lóxico, en certos lugares, sobre todo relixiosos, pois están limitando, acotando a recepción de turistas, que é un pouco o que se planteaba aquí, que penso que as administracións e o sector están en consenso. E cobran tamén por acceder a certos recursos que nós, pois a Cascada do Ézaro entras gratuitamente, a pesar de que require un mantemento da pasarela ou incluso no faro de Fisterra. Temos que perder ese medo e esa vergonza a poñerlle valor aos nosos recursos e que eses cartos obviamente repercutan positivamente no territorio e na ciudadanía. Por outra banda, mencionas especificamente o comportamento do turismo nacional. Decía eu antes, é un reflexo da sociedade e como se educamos, deberían de vir educados da casa, pero, en Santiago, por exemplo, houve unha asociación fai uns anos que promoveu a redacción dun manual de convivencia que parecen cuestións básicas de non tirar lixo ao chan, non cantar e facer ruído. Es que son cuestións básicas de educación, pero, pois tiveron que facer esta pedagogía ca xente que accedía principalmente turismo nacional, pero tamén algún turista internacional. Estou pensando nos italianos, Lucrecia, disculpa, pero ás veces tamén
tamén lle gusta moito chegar cos cánticos e demais. E despois temos un turismo internacional que xa pola idiosincrasia da súa cultura pois son máis silenciosos, como son os japoneses, coreanos, que tamén temos coreanos, americanos, bueno, pois que incluso lles molesta o noso ton de voz que é super elevado, non? O cal agradecemos e tamén aprendemos deles, porque ao final o turismo tamén nos permite ese intercambio cultural que non ten sempre que ser negativo. E como ben decía Lucrecia, o retorno económico do turismo é moi importante. É moi importante. Por suposto, eu nunca apostaría por un monocultivo turístico. Isto é algo que ningún alcalde debería de permitir, porque temos sempre que diversificar, pero eso non quita que o turismo sexa unha parte importante na que tomar acción, sobre que reflexionar e facer, porque se non se fai, pois veñen estes problemas todos acarrexados, porque non hai planificación, tomar acción, unha gobernanza paralela a esa planificación, pero é moi positivo, sobre todo para potenciar, pois, por exemplo, o sentimento de pertenza a un lugar. Recordo perfectamente meus avós cando eu lles decía ao principio da miña carreira profesional: vou parar na cascada do Ézaro a ensinarlle estes turistas americanos que viñan, non, pola película de Way, que por certo Fisterra, máis ben Muxía, pero vou parar na cascada. E claro, meus avós decían: e a que vas á fábrica? Porque claro, meu avó traballara na fábrica e el tiña un recordo, pois como obreiro da fábrica, e despois, bueno, que orgullo tiña el de decir canta xente, ven a cascada, que bonito é o Ézaro, non? Ao final, en pouco tempo mudou moito tamén ese sentimento de pertenza dos propios veciños do Ézaro. E penso que o turismo nese sentido ten moito que facer, pero xa digo, cunha planificación, gobernanza e tomar acción. Sí, tomar acción, a mellor, digo, no caso que apuntabas, Lucrecia, que, por exemplo, en Italia, nas escaleiras da Praza España, que non pode salir consumir, e que, ao mellor, quizáis, non nos debe temblar a man a hora de non pasa nada, se alguén chega e se pon na Praza da Quintana a cantar ás 6 da mañán, non pasamos que chave a ele se lle mete unha sanción e tranquilo, o seguinte non virá. Porque non vamos tampouco educar a todo o mundo, irnos colos e dicir que saiban, oye, se faz isto vas recibir unha sanción severa. E, bueno, iremos aprendendo pouco a pouco. Eu creo que non pasaría nada por tomar esas decisións. Creo que non é estigmatizar a ese visitante, sino, ollo, aquí igual que co coche non vas poder entrar ata aquí, vas ter que aparcar fora, tampouco podes chegar, é raro, tirarles o chan. Creo que non nos deberían doer a man nese sentido, non facer ningún daño. Non sei se hai alguna pregunta máis por aí. Vou empezar por decir que concordo con que hai que tomar unha acción, pero que se apelamos ao sentido común, tamén vou decir que o menos común dos sentidos. Como se non tomamos alguna acción, pois está claro que apelar a ese sentido non funciona. Non sei se vou introducir un elemento de polémica, porque non se fala moito do camiño. E o camiño, tendo sido no seu inicio unha historia de éxito sobre todo porque aquí se permeou tanto na sociedade o que viña que transformou moitas partes da sociedade. Sin embargo, ahora mismo teño a sensación de que o turismo que menos nos interesa. Espero ser pouco tempo, pero creo que o que menos nos interesa porque creo que non permea. Creo que veñen 5 días a facer o camiño, 10 días a facer o camiño e chegan, camiñan, durmen, se levantan e continúan camiño. Eu entendo que o turismo, creo que decía a Iria en un momento, que, claro, a parte de convivencia e a parte de coñecer as costumbres, os hábitos, a cultura do lugar onde vas, é a parte principal do turismo. A miña opinión, igual estou equivocada. E o camiño ahora mismo non está facendo eso. Eu entendo que cambiou tantísimo a maneira de viaxar, pero a maior parte da xente se traza un plan de camiño de cantos días me vai a demorar. Non, de vou ir a tal sitio, vou coñecerlo, e parece máis ao rodarse nun anuncio de quechua que outra cousa. Non sei se este é o camiño que queremos. A maior ten culpa que haya anos santos imaginarios, que non consiguen que os anos santos de verdade, que sacar edicións de anos santos porque sí. Non sei, eso
Bueno, creo que aquí hai ganas de contestar. Sí. Bueno, eu teño ganas de contestar porque o Camiño é unha das miñas principais liñas de investigación. E fai precisamente pouco, con outros compañeros da universidade, saiu publicado e estamos traballando nos cambios do Camiño. O peregrino xa non é o que era o peregrino. O peregrino non é o peregrino que leva a mochila grande, o peregrino non é o peregrino que come o menú do día, xa non está no hostal. Antes falábamos dunha economía do Camiño, un hostal, un albergue, só podías estar unha noite, coa mochila grande, non podías comprar o queixo ou o que era. Hoxe en día o Camiño cambiou. Por lo menos, quizás por aquí non tanto, pero en Santiago tamén ao longo do Camiño, vendo, por exemplo, no tramo do Camiño francés, desde Palas ou ata Santiago, hai moitísimas furgonetas que poñen Camiño cómodo, levo a tua mochila, mesmo correos. Entón, hai moitísimas empresas de logística que encárganse de levar a mochila ou a maleta dende, xa non o hostal, dende o hotel, ata o hotel da vindeira Zapa. O Camiño, é certo que siguen estando o que podemos considerar os peregrinos auténticos, aínda que está un debate, que é o peregrino auténtico e que non é o peregrino auténtico, pero cada vez máis facer o Camiño é experiencia, pero experiencia no sentido de que ti podes quedar máis dunha noite, polo tanto podes coñecer o lugar. O Camiño xa non tens que quedar únicamente no hostal, no albergue. De feito, hai publicacións, hai informes de Airbnb que amosan como o Camiño contribúe á revitalización, a rehabilitación, o reuso, como queremos chamarlo, de vivendas antiguas que estaban abandonadas ao longo das diferentes rutas. Están publicados os informes dos últimos 2 anos na página de Airbnb, amosando, polo tanto, que hai outras formas de aloxamento. Isto que permite que xa non é unha forma de facer o Camiño da forma máis rápida, nun día, marcha e tal. Non, é aproveitar. E despois, ainda que os menús do día xa non son o que eran, subieron todos, pero tamén ao longo das etapas máis importantes, por exemplo, xa non son só tascas, hai restaurantes que teñen menús con precios máis elevados, ou xa non teñen menú, podes comer de carta, según, evidentemente, o perfil, o mercado, como dicir, temos unos poderes adquisitivos diferentes. E despois, eu non creo que ao Camiño temos que, eu son pro Camiño, por lo menos nas etapas interiores, nos tramos interiores, aí de verdade a taxa de desemprego é igual a cero. A partir de aí, toda a protesta que está a levar en contra de Altre para non abrir outros temas, é porque de verdade o Camiño está xerando emprego determinadas rutas, quizás, pero quizás esta capacidade de dinamización e de rejuvenecer la población mesmo está favorecendo. Xa non son só de mochila, o quechua, o decathlon, son peregrinos, son caminantes, como queremos chamarlos, con un poder adquisitivo máis elevado. Entón, quizás este efecto, pouco a pouco poda chegar, quizás teña que chegar a outras etapas, pero eu creo que pode ser outra forma para apostar para un cambio ou unha atracción tamén desa comarca, que irá conocer mellor. Bueno, a verdade é que é certo que non falamos moito do Camiño porque xa levamos moitos anos que como o monotema e certamente pois me pasa un pouco como Lucrecia, é un dos temas que inevitablemente académicamente pois abordamos e traballamos sobre el e ademais me afecta porque, bueno, encántame o Camiño, é dicir, a min todo o tema de camiñar gústame moito persoalmente e entonces, bueno, fixen varios camiños. Recordo perfectamente que o meu primeiro camiño foi xa con 11 anos a Muxía, o sea que xa algunha experiencia tamén como turista tiven. Sobre a repercusión e o perfil dos peregrinos, como ben di Lucrecia, estamos todos a traballar un pouco neses estudos demoscópicos do perfil do peregrino e como muda, non? E como muda tamén dependendo da ruta do camiño que estemos a traballar, non?
non é semellante o perfil do camiño francés, nos traballamos máis no camiño inglés e no camiño Fisterra-Muxía que vos, porque, bueno, como que nos distribuímos un pouco tamén, non, os puntos de estudo, pero vemos como muda, incluso como muda ano a ano, que diste, pero como vamos a ter que facer un seguimento todos os anos? Pois sí, o comportamento muda cada ano, as dinámicas mudan cada ano. Efectivamente, xa non vemos solamente ese peregrino de bocata, de supermercado, hai moitas asencias, turoperadores que están a vender o camiño por máis de 3.000 euros, máis de 4.000 euros. Principalmente, bueno, eu traballei con algunhas delas, era público americano e era un tipo de peregrinaxe moi distinta. Dito isto, nós participamos nun proxecto europeo, que, bueno, o Rural Jur, no que abordábamos diferentes rutas de peregrinación de Europa e tivemos a sorte de viaxar a estes países e facer esas rutas de peregrinación. Por suposto, está, bueno, en Roma hai varias, fomos tamén a Noruega, que está o camiño de Olaf, que parte de Oslo, fomos hasta Trondheim, efectivamente, e tamén estivemos pola zona de Hungría, bueno, Budapest, fomos tamén a Bratislava, bueno, hai toda unha vía mariana tamén nesa zona central, non, de Europa. E todos miraban hacia o Camiño de Santiago e hacia o modelo que supón o Camiño de Santiago, modelo de éxito. E temos que sentirnos moi... Eu, gracias a ese proxecto, me sentí aínda máis orgullosa do ben que o estamos a facer. Obviamente, hai que sempre traballar e cousas que mellorar, pero estamos a facer moi ben a proxección da imaxe do camiño. Claro, ao final, esta explosión do camiño é moi recente. Estamos a falar dos anos 90, bueno, Xacobeo, non? O camiño, por certo, anotei aquí, bueno, como dato, o primeiro ano santo celebrado, porque falabas da historicidade, non? E deses anos santos que se inventan, o primeiro ano santo celebrado, hai algún estudo publicado recente sobre o tema, foi o ano 1434, foi xa na época do arzobispo, bueno, don Lope de Mendoza, non me quero meter en temas máis históricos, pero bueno, sí que é certo que dende o século XV ata a edad máis contemporánea, pois obviamente ese perfil dos peregrinos mudou moitísimo porque as dinámicas sociais mudaron moito e en particular, xa digo, o Camiño de Santiago desde os anos 90 secularizou o camiño e isto ten unha peligrosidade tamén e eso o percibo moito na proxección que se fai do camiño en feiras como Fitur ou semellantes e é que se te fixas intentas evitar o tema religioso e as imaxes que vemos pois son pois dos campos verdes ou mesmo de Castela, pero non hai igrexas, non hai esa parte religiosa que obviamente forma parte do camiño. E a min, bueno, esa parte sí que me preocupa por perder a idiosincrasia, esos aspectos máis identitarios e perder esa tradición e esa parte da memoria, non? Pero, bueno, dende o proxecto Rural Jur potenciamos tamén o que chamamos turismo slow e o que se promove precisamente é o que comentas, que evitar que o peregrino vaya seguindo solamente a flecha e solo se preocupe por chegar, sino que disfrute, que realmente sexa un peregrino e unha peregrinación e coñeza o territorio, incluso que se lle gusta pois Corcubión, pois se quede 2 días máis en Corcubión. Hai xente que o fai, pero deberíamos de promocionar máis ese xeito. Tamén che digo, unha das demandas dos peregrinos é que chegan a unha localidade e non teñen nada que facer. E eu como camiñante, bueno, eu comentaba xa antes, fixen un montón de veces o camiño inglés, que é un camiño particular tamén, e nada, chegabas a Betanzos, por exemplo, a Pontedeume, e bueno, te sentabas ali nunha placiña e disfrutabas, pero non ofertaban ningunha visita ou unha actividade así máis específica. Bueno, o tema dos menús era algo que xa comentaba antes, protestan moito porque, bueno, pues, sobre todo se estás camiñando precisas unha boa alimentación e só lle ofrecían ensaladas en moitos casos e levaban 5 días a ensaladas, non? Cando hai moitísimas outros produtos que poderíamos ofertar. E entonces sí que é certo que se ve esa mudanza tamén dese peregrino mellor máis propio dos inicios do 2000, 2010 incluso estábamos a pasar unha crise, hai que recordalo, sobre todo o turismo nacional, pero penso que agora que ese tipo de turismo está mudando e xa digo,
somos referentes a nivel incluso mundial, o camiño de Santiago, incluso Roma non nos imita nin copia, pero vamos, que intercambiamos moitas boas prácticas con eles e bueno, penso que tamén a nivel de proxección de imaxe de Galicia, como decía Lucrecia, é fundamental porque isto vai afectar tamén a internacionalización de outros sectores e de que outras empresas podan medrar internacionalmente gracias a esa imaxe proxectada de Galicia gracias ao camiño. Ben, imos ir rematando. Non sei, Roge, se querías comentar algo. Que queres unha pregunta. Pasadelle o micro, porfa, sí. O micro. Pasadelle o micrófono ali, por favor. E así xa, e con ela xa rematamos tamén o coloquio. Contando, Roge. Eu o que non entendo é que todos os anos a pega el picor, a memoración da grande, e van a alcalde, desde tres municipios, distintos colores. Supoño que van a promocionar a zona. E por outro lado, a estes alcaldes e a muitos alcaldes, entendemos ou escutamos que non queren que venha xente. Eu digo, por exemplo, falastes que é o problema da humanización da partes. Eu vi unha vez unha persona, porque nunha casa que hai 5 persoas, obvio, as 5 persoas non viven e non ten que ter má razón dela. Ora, eu que non entendo, a mí non me pode tocar, é que unha persoa que di que a zona non foi o alcalde e nadie que está aquí, pero que quere a zona peatonal, vai ao Bafo, que está aquí, co coche, un día como hoxe, e non vai ao moito a pedir un café. Que incluso o camarero se chamou a atención, e como o café marchou, e se acaba de ter emprego. Eu entendo, e de repente ao que dicía compañeros, hai xente boa en Corcudón, en Umbría, en Fisterra, en Madrid, en Cap, e xente mala en Corcudón, en Madrid, en Fisterra, en Cap. Logo, finaliza, eu creo que non está. No, é un pouco que se con esta mesa, é dicir, que o turista, eu creo que estigmatizar o turista, non. Estigmatizar tamén o sector turístico, os profesionais, non. As administracións, tampouco. Pero sí que, ao mellor quizáis, é que ver os pequenos erros, os erros que estamos cometendo e que esas cousas os que non lle estamos prestando atención e que todos sexamos conscientes, non? Que o interesante, e eu creo que do millor que podemos sacar deste coloquio, do que nos ilustrastes vos, que todos poidamos ser permeables, que poidamos ser escoitarnos, é dicir, vale, a administración que asuma que cousas pode chegar a facer, o sector privado que cousas podemos chegar a facer, ser conscientes de como mellorar e tamén o que son, que eu creo que é máis difícil de tocar, que é a persoa, o turista en sí, que eso xa forma parte, dicides vos, vimos crear unha escola de como facer turismo, é dicir, iso vimos aprendidos da casa, xa é unha cousa social que teremos que ir aprendendo. Moitísimas gracias, Iria, Lucrecia, Xoán e Ubaldo por vir os micrófonos de Radio Neria, por chegarvos aquí a Corcubión e poder facer posible este coloquio tan interesante e tan productivo. Moitísimas grazas. O futuro é teu, o futuro é noso. Abrindo fiestras para un mundo máis xusto e sostible. Coa colaboración Cuando el último árbol esté cortado, l'últim arbre estigui tallat. O último río envenenado, l'últim riu enverinat, el último río envenenado, e o último peixe atrapado, te darás cuenta que no pots menjar diners, de que os cartos non son comestibles, de que no puedes comer dinero. El futur és teu. El futuro é noso. Onda ODS. Ona ODS. Obrint finestres per a un món més just i sostenible. Para un mundo máis xusto e sostible. Abriendo ventanas para un mundo más justo y sostenible.